Este programa contiene elementos que pueden ser presenciados por niñas, niños y adolescentes. M de Amal, podcast. Cerveja em vaso de tubo e pantalões de fubito. Bueno, benvidas e benvidas, alumnos e alumnas, todos e todas, unha clase máis, cumplimos un lustro, quinto programa de MBA Mal Podcast, o máster que necesitas se xa tes un título na Universidade da Vida. Ese posgrao rico, ese posgrao que aporta saber cando sacar a navalla, saber cando roubar a radio dun coche... Saber usar unha mariposa destas así de fla. Que é unha mariposa? A mariposa, joder, son as navallas estas que fas así e que se abren sobre sí mismas. Hostia, rollo te recollen sobre o automáticas. mango. Sí, vale. No, vale. automática no, automática sale sola. Automática, pulsa un botón É a do botón, ábrese. vale, sí. No, automática do botón. A mariposa, o mango... Sí, como que se desdobla. Sí, vale. Se é moi guapo. O Samuel máis de barrio, eh? Joder, sabes, aquí uno non chega a ter un título de posgrado sin... Bueno, aproveito para... cuantas cosas. Tal cual. Aproveito para presentar o meu colega, un señor que comparte 2/3 de nome con Samuel L. Jackson. Está guai, ¿no? Sí, bueno, sí. É un piropo guai. Sí, cando fuxen o rollo do L, porque o L é de lema, o sea, non engaña a nadie. Era porque cando empezaba a escribir, era en plan, escribía barrabasadas e dixo, e meu pai traballaba nun banco. E dixo, non vou poñer o apellido para que non o vinculen con meu pai en caso de que, sabes, me este aquí cajando na collona, se pase ao meu pai en plan de... Cando empezaba internet, chicos, era todo un pouquinho así, sabes? Uno sabía o que podía chegar a pasar. Despois non pasou nada naquela época e pasou a posteriori, sabes? Cando se empezou a tirar para atrás do fío. Claro. Pero naquela sí que había ese rollo de que pode pasar. Escribía barrabasadas non como agora. E non o fixe nada pensando no Samuel L. Jackson parece que sí, tío, sabes? De feito, hai peña que me manda en plan, mira, busquei Samuel L. en París, e aparece Samuel Jackson en París, sabes? Cando vai... Hostia, vale. Sabes, a mellor vai un rollo destes de moda, que é moito desto de ir en plan... Sí. En plan pintas, tal. Samuel L. París é outro lado da biblioteca, hoxe viñanos esta biblioteca, do campus, don Alberto Álvarez. Que tal? Straight out de Calvario de Vigo. Correcto. Vou quedar xa como un embaixador aí do Calvario. Programa número 5, Alberto. Falábamos o outro día, parece que Dios, tío, que nos está costando sacar este programa formativo adiante, tío. Eu pensei, mira, que o programa pasado chegamos ás 2:14. Andamos sobre a hora longa, 2 horas e pouco, non? Hai keniatas que corren unha maratón en menos tempo do que dura este programa. O sea, que podíamos chegar Estamos aí. Podíamos chegar casi hasta Ordes ou hasta Xixoeiro desde Coruña. Bueno, unha maratón que son 42 kilómetros e 125 vale. metros, creo que era o rollo así. Pois, poca broma, Sí. Hostia, tío, pues... Betanzos ida de volta. Betanzos, comes unha tortilla, voltas... Joder, para, ti estas cosas controlas. Que, bueno, este programa nada, porque tal, pero para o siguiente podemos facer un programa en unha ventaniña ao lado que empece unha maratón, sabes? Unha maratón de... Vale. Que se vexa un tipiño correndo, tío. Hostia, que... E a ver quen gana. E a ver quen chega antes. Algún sitio con sentido. Nos creo que no. Creo que nos... E aguantará máis o pulmón dun etíope ou a nosa chispa. Os nosos fígados. Os nosos fígados, tal cual. Eu creo que o etíope vai nos a deixar na cuneta. One more time. Bueno, MBA Mal Podcast, pois un programa no que de novo, quen aterriza aquí de primeras, con Iso Alberto, este é un programa pois para formarvos un pouco na Escola da Vida. E para facelo, o que facemos é que en cada programa tocamos un tema. Unha vez que vos papades esta horiña e pico, 2 horas
Quién sabe si 3 algún día, porque visto lo visto. Que despois, aparte desto, pois xa estás listo para, con ese tema, ir a montarte o teu puto business a vivir. A emprender. Aquí estamos a vivir, aquí estamos para sufrir, xa dixemos máis veces, aquí estamos para sufrir, amigos. Aquí estamos para disfrutar. Bueno, en cada programa tocamos un tema. Hasta agora, queres tocamos? Tocamos ofimática, tocamos España, un buen tema tamén foi o que arrancamos, tocamos os bebés, tocamos os bebés como tema. Sí. Ojo, ojo, non saques todo o contexto de van estes aí a soltar na pili os nenos. No, nos non, sabes, de momento no pongo la mano en el fuego tampouco. De momento, que sei. Igual facemos a mítica desesperada como este que eran os das hipotecas, sabes, como os do vídeo das hipotecas, non sabes, os tipos estes. Os de plazo fijo. Sí, que os chiparon e que despois empezaron unha carrera rarísima de dar asco. Huir hacia adelante de manual. Sí. No, que no somos así. Mirade. ¿Ves cómo somos así? No. No anterior tocamos a morte, programazo. Está mal que dijamos nós, pero para min, programazo. Sí. Programazo en cuanto a dimensións, en cuanto a calidade en tamén. Peso, en cantidade peso, e calidade. En tonelaje. Sí. En tonelaje, sabes? É un programa que levalo nestas pesas grandes que non son autopistas, que son como para... Báscula para camións. Sí. Báscula para camións, chorro. Mira, nestes tests así de... Nestes test que facías no cole para saber o teu cociente intelectual, non que eran como series lóxicas, había de números, pero tamén xeométricas, non? Sí, de había algunhas que eran imposibles. Non quero supe nada que había que facer aí. Pois isto é o mesmo. Temos España, ofimática, bebés, morte, completa la serie. O sea, cal pode ser a quinta peza desta serie loca? Joder, é que, a ver, hai que ser parvo para non velo vir, ¿No? Estas eran fáciles. Hoxe tocan salsas. Aí está, tremendo tema. De feito, anunciamos o tema salsas e tamén xa vos lanzamos, por favor, decídenos que credes que vai pasar cal vai ser o seguinte tema. A eso es que han de anticipalos, xa sabides, morte, salsas, que será o seguinte... Temos todos os temas, claro. Temos que dicir que xa temos os temas pechados de todo o mes de novembro. Entón, todo o mes de novembro, sí. Se hai algún acierto, dirémoslo. Que deberíamos empezar a falar do mes de diciembre, quero dicir, que xa temos todo pechado, que sempre nos pasa a mesma, sempre como se fixéramos 1000 veces, pero en plan de... Unha vez que deixamos traballo feito, a partir de aí olvidámonos, vai chegar diciembre, temos o especial de Nadal, que temos un especial pausas, un especial derrota, que me flipa, tío. Eu quería facer unha conversa que tivemos, unha idea que tiven, pero que non triunfou polo que sexa, que quero compartir cos nosos alumnos, xa que é un descarte, e facer un especial... Vas dicir o de Nadal? Sí. Ou aínda hai posibilidades de facelo. Chegoume algún comentario de... con unha proposta similar a eso. Sí? Vale. Sí, sobre... Pero podes dicila. Sí. Nada, facer un programa especial Nadal e que sexa sobre Rafa Nadal. Sobre Rafa Nadal, sí. Por qué? Entre os comentarios que chejaronme rollos de Rafa Nadal e foi en plan de, joder, Rafa Nadal ten un MBA en riba que non pode con él. Sí, vaya. Pues sí. Pues, joder, un especial de Nadal de Rafa Nadal. De Nadal do seu tío, joder, o que era central no Barça. No Mallorca, non? Xogara tamén. No Mallorca, joder, claro. Eu recordo o mítico do Mallorca. Joder, que era así como, sabes, que tiña como un ollo máis aberto que o outro, así tamén. Tiña como moita cara de mala hostia, non? Recordo eu. Pois a mí tiña pinta de superbuenazo, tío, destes pijos así. Digo... Destes pijos con moito físico, porque obviamente ten unha pinta de pijo que nin Dios, tal, como Rafa Nadal. Pero destes que son medio contrafeitos, sabes? Que está claro que pasaron a ser pijos non polo seu físico, porque os pijos en principio parece que están como mellor construídos, non? Tamén porque foron mellorando a genética a través de pues, un tipo rico acabou lijando con alguén máis atractivo ainda que fose de outra clase social. Eu creo que é un pouco así. Como unha raza de can feita para sí. medidas, como os Dobermans, que acabaron sendo unha puta máquina perfecta. Sí, un pouco foi para eso.
Nada, Pero bueno. que xira, vese que é de feitura pijo, pero bueno, que ten aínda un genes aí de campesino do siglo XVIII. Entonces, bueno, interésame. Aparte, Nadal o central, joder, tiña o chiste este de que era o que usaba Cruyff para poñelo arriba, non? Como, o sea, usou primeiro a Lesanco, despois, o sea, Nadal, Miguel Ángel Nadal era, non? Miguel Ángel Nadal era. Non me acordo. Pero que Pode poñan ser. de palomero como poñen agora a Piqué, non? Cando van Vale. palmando de subilo É arriba. que eu era moi pequeno cando xogaba ese home. Non... Gracias por recordarme a miña edad. Bueno. Salsas, que nos estamos empantanando, dixemos, vamos a facer un programa corto e xa levamos máis tempo que Dios, Sí, Alberto. adiós. Me cago en mi vida. Pero mira, todo, Alberto, mira, eu faría un programa de minuto e medio. Diría, salsas, pum, puta mierda de fondo. Valentina. Salsas, isto é o que necesitades. Valentina, moi picante. Joder, A tío, etiqueta amarela, non. Etiqueta negra. hai que ir a esa, tío. Esas... Non anticipemos cousas, joder! Etiqueta negra, como comentamos no programa anterior sobre a morte. O negro, O negro mola. signo Pero, de... por favor, Alberto, non calité. anticipemos, por favor, que senón os alumnos non saben o que andamos, joder, que empezamos a explicar Sí, unha cousa. sí, sí. E despois digan en plan de, joder, non saben onde tomar nota. Empezan a entrar, coño, salsa Valentina tal. E xa están facendo compra online, porque agora como non se pode sair de casa, hai que estar. Nos temos suerte depois estar aquí en biblioteca que temos todo isto para formarnos, pero a xente solo nos ten a nós. A xente Claro, ahora mismo estamos ten nos aquí porque... o seu router conectado esperando que nos lle sirvamos conocimiento. Tal cual. E nos estamos aquí porque temos chaves, senón isto está pechado para sempre. Aquí bueno, non hai estamos ninguén, non? Non hai ninguén. Estamos cada uno a punta, quero dicir que Claro, estás claro. social, estáse cumplindo, chavales, que non empecedes aquí. Totalmente. Mira que aparece, imagínate que aparece alguén por detrás tú ahora, por aí, por ese corredor. Sí. Acabo de meterche o dedo no corpo, cuidado. Un pouquiño, son bastante cagón estas cousas. Pero bueno, vale. un pouco coas presas. Imos centrarnos un pouco, Vamos a calmarnos. Vamos a calmarnos. Chavales, chavalas, sacar a libreta, a boli... Perdona. No. Despois de que queras pillar ritmo, vouche parar un momento. Pero deste te Sí, conta que empezamos moi suavecito. Sí. E de repente xa empezou aquí a fluir outra vez. Bueno, Eso pode ser que... A magia do emprendemento, que é a magia do conocimiento. Esa chispa que busca aprenderse. Dios, que maravilla, tío. Estou descubrindo, un colega contoume que cando fas... Estou descubrindo, un colega contoume que... A ver, é que quería contarlo rápido, vai ser unha empantanada outra vez. Sellar a carne, cando fas na parrilla, a inversa. O mítico é sellala primeiro, con lume así alto, e despois baixas e que se remate de facer. Pois o inverso é que se faga así lentiño primeiro, e ao final daslle aí zapatilla. Marcar. Era como este arranque de programa. Para suavecito. E por non... ¡Vai! Tal cual. De repente, en plan de... Sí. Que se me quema. É que imagínate, sabes, o típico que te pos un podcast de que das medio sopas así, a siesta, empezaba moi suave e dices, bueno, pues de puta madre, iso estou montado tal, e agora, tío, aquí dous puntos locos que falaron, dixeron que iban a falar de salsas, un sacou a Valentina que non se vía así no chirimbolo. Podemos facer un especial montañas rusas, pero que non se fale de montañas rusas, senón que sexa unha montaña rusa de tranquilo, a tope. Gritos e tal. Sí. Pues sí. Pero bueno, para arrancar o tema salsas, que sí. eso está sendo un puto sin Dios, puto desdios, me cago en empecemos a un pouco analizar o tema das salsas dende o punto de vista do negocio. Nunha sección legendaria xa, amada por todos, que é Business Model. Modelo de negócio. Sempre que penso en Business Model teño na cabeza a sintonía de bricomanía, tío. Como é un pouco así do estilo. Pero... Business Model, tío. Vamos aí. Estás mirando o móvil? Estaba vendo a quen lle tocaba presentar. Son eu, vale. Nivel de profesionalidad máximo por parte do equipo docente. Por supuesto. Vistes unha jalleja da tipiña esta que está no telediario, o sea, no telexornal mirando o móvil? Non.
Non ¿Viste o vi. vídeo ese? Non. Hostia, despois poño, Vale. tío, está... Bueno, pondré na caixa, creo que compartiu Berto Yáñez. Hostia. Era o... Joder, a tipa a presentadora, Marta, non sei que tal, Ujú. acaba, típico, acaba a noticia, está a tipa, pero así mirando, escoitase desde o fondo, ¡Marta! É tipo, hostia, perdonen, non sei que, pero engancha, tío, engancha que nos non engancharemos sin a puta vida, tío, onde se ve un comunicador, tío, como Ahí Dios hai manda. tablas, aí hai tablas. Está tipo así, de repente, ¡Marta! Non sei que, pero 0-100, tío, como un coche eléctrico, tío, sabes? Que non vai Hostia. acelerar, ¡pah! Molaría que fose unha noticia destas terribles de, bueno, morren 37 personas nun atentado. Business model. Morren 37 personas. Esa muere. Eu enganchando aí como un profesional da comunicación. Business model, a sección... Espera, ¿esto estaba contando como sección ou era barra basada de intermedio, no? Pues non sei, tío, fai o que queiras. Tienes o que Saberemos. montes, así que a mí dame igual. Edición, A xente que está edición escuchando sorpresa, edición sorpresa. Ou non, veremos. a xente que escoita isto, dá igual. Sí. Dá igual que fajamos. Sí, sí, sí. Está a todo, está a todo. O importante é aprender. Da igual o formato, da igual o como, máis ortodoxo ou menos ortodoxo. Avancemos, pero... avancemos. Business model. Después de decirte que no, dijo, avancemos. Venga, por favor. Veña. Business model é a sección máis canónica, ¿no? Do mundo do emprendemento, pois hai que falar un pouco de modelo de negocio. Os pros, os contras, analizar un pouco as dúas partes e despois propoñer algunha mellora de futuro. Entón, por favor, Samuel París, se arrancas vale. cos pros, os pros das salsas. Vamos a ver un pouco os pros do tema salsas. Creo que ten un pro clarísimo, sobre todo se o enfocamos desde o punto de vista do business, que, se te fijas, as salsas o que nos permiten é que sobre un plato que potencie certos sabores ou que incluso lle dé un sabor diferente ao que tiñan. É dicir, permite que un plato que a priori era medio chusqueiro, era un pouco que lle saliu pachín pachán, sabes? Que igual... Creo que todos temos en mente algo xa por sí, estes todos momentos. Joder, unha salsa que che permite pois, camuflar eses pequenos erros e disimular, basicamente camuflar as mierdas que te poda ter unha cousa para que sepa a algo que sea máis ou menos digerible e para adiante, ¿no? E que sea tal. Entonces, pareceme a nivel de business, pareceme algo super interesante, porque, joder, ojalá houvese algo así pues para os negocios, ¿no? Ponte no caso de que tenías que presentar un balance de cuentas que é un puto desastre, que fixestes un puto cristo na empresa, sabes? En plan, sí. Gastaste todos os recursos en, non sei, en caramelos, E defendelo é complicado, vaya. E defendelo é complicado, pero que lle pos esa pequena salsa, pois a mellor no balance de cuentas e pos unha portada bonita así con, pois non sei, con uns jatiños, sabes? Ou pos así un colibrí, que son, claro, a nivel de páxaros, son moi bonitos, son moi pequeninos, tal, son moi chulos, tal. Sí. E que con eso presentas yo pois a jefatura, ao grupo de accionistas, pois non sei, tal, e que o vexan e dixan, pues, pode ser que para que Rajoy pensase isto e pensase cal pode ser a miña salsa aquí e a súa salsa fose facer a puta presentación esa cunha pantalla de plasma, a través dunha pantalla. É que tal cual, tío. O sea, no fondo, básicamente, o sea, o truco dos magos, non? De mira para aquí, mentras eu estou facendo o truco por outro lado. Sí, sí, sí. Pues esa idea, tío. Pues Rajoy, si me dices que solo foi o plasma, tío, pues bueno, Rajoy, o sea... sabes? Igual estaba pasando calquera Cristo, soltaba unha desas frases que era medio dislocada, non se falaba de outra cousa, sabes? En plan de tremendas gravesiñas, sí, sí, sí. Joder, tío, claro, sí. Jugándose la rótula lingüística en cada jugada, tío. Non sei, pois eso é o pro que lle vexo o tema salsas, tío, ver un pouco que podes camuflar mierdas, ojalá, inshallah, podesemos ter eso tamén no noso día a día, pois como emprendedores como máquinas de facer cartos que somos, Alberto. Claro, bueno, pode ser un pouco como a maquillaxe, como non que como a nosa salsa, os peinados ou a barba ou tal. Dalle aí un... Bueno, mira, a barba sí que cho compro, tío, porque, joder, tío, o tema de que casi todos, a maioría dos chavales a día de hoxe leven barba,
é unha forma de cubrirnos o... Joder, quero dicir, a ti chega a ver sin barba, creo, sí. Sí. Sen bigote non o sei, pero sen barba bigote, sí. bueno, sin barba sí. E claro, que co bigote ainda zafas, pero Claro. hostia, tío. Cando foi a última vez que te afeitastes? Hai moito. Afeitarte de afeitarte. Con cuchilla e tal. No, dijo de afeitarte o bigote tamén. Non me lembro tampouco. E a última vez que o fixen foi de... É que eu parece, o sea, parece un puber, un prepuber. Joder, a ver, obviamente é eso, sabes? Isto dache unha sensación de aspirante a leñador de Alaska que non é tal, sabes? Que dicir, máis con camisas como esta, sí. Sabes? Obviamente xojas ese rollo porque está no imaginario colectivo que a barba pues, é algo varonil, cando non somos nadie, sabes? Non somos nada, sabes? Sí, aquí de varoniles tampouco é que teñamos aquí demasiado. Temos ni intención hai. Nin ganas, claro, nin ganas. Claro. Pero joder, si que a nivel estético, pues eso, tío. Aparte de eso... E a mascarilla, cuidado, Outro elemento máis. A mascarilla, tío, claro, despois falas do burka e dis, tío, joder, pues está moi ben pensado, que se todo o tema que sea cubrirse, tío, ou as escafandras, ou o rollo medieval este de poñer un chirimbolo que fose así, tal. Sí, o casco de cabaleiro aí, sí. O yelmo. Yelmo. Sí. Tremendos cines. Sí. Yelmo Cineplex. Vale, bueno, hoxe creo que temos como meta superar a duración do programa anterior, non? Porque estou vendo a dinámica non nos está entrando nada, tío. Non nos está entrando nada, está lo vendo, Sí, a tope, mira. No. Contras. Arranco. A outra cara da moneda, que pasa? Que cando lle botas salsa a un plato, corres o perigo que a salsa monopolice todo. O sea, que roube protagonismo. E que o plato, pois, saiba a ketchup, de repente. Non? Que ese acompañamiento se convirta, pois, en contenido absoluto. Sí, Steve Urkel en Cosas de Casa, que era o programa de dos Winslow, chegou Steve Urkel, Jaleel White, vale, e de repente... Chegou Samuel e jodeume un chiste que tiña aquí apuntado. No, en serio? En serio? En serio? Pero teño máis, non pasa nada. Como, por exemplo, estes secundarios, ¿no? Este é un rollo colaborativo a tope. Non hai que ser moi apegado ás túas ideas ou ás túas tal. Hai que mirar polo vendo business. É unha ensinanza así en paralelo que deixamos aí. Hai pouco escoitei a Ignatius que dixo unha cousa moi guai, que se lle botas, a ver se me acordo, que non sei se era del ou el xa estaba citando a alguén outro, pero bueno. Se lle botas a un montón de merda unha cucharada de viño, é un montón de merda. Pero se lle botas a unha barrica de viño unha cucharada de merda, é unha barrica de merda. A salsa pode facer iso tamén. Se non se usa con precaución, pode contaminar bastante. Isto, pois, mira, así se me ocurre que pode pasar como estes secundarios, non? Que de repente brillan moito, como pode ser cierta serie de Antena 3. E iso sería... Manténlo hasta el final, No, vou pasar por aí. Pero, por suerte, teño recursos. Tamén, por exemplo, no universo dos Coen está John Goodman, Steve Buscemi, non? Estes míticos secundarios que, ao final, fan personaxes que todo o mundo lembra. Isto é a parte, digamos, a parte boa deste brillo das partes máis secundarias. Pero coas salsas pode pasar que non se saben. Por exemplo, eu escoitei que Alex Ubago e Pablo Alborán fixeron sendas cancións de trap. Os dous. Que pasa? Que o trap ten esta cousa como as salsas mal empregadas, que impregna todo, e todo é trap. Entón, de repente, xa non hai corazón rotos, xa non hai autocompasión barata, é todo trap. Entón, desde un punto de vista do business, non me gustan as salsas, porque é un pouco escopeta de feria. Pero mancillan e non sabes por onde vai a tirar. A ver, Alex Ubago trap. Descoloca, sí. De que escoitaste eso? Ou simplemente un pouco. Viste, sí. Que cojones fala Alex Ubago nun tema de trap? En plan de amor e de desamor ou así? Ou
Ou Sí. fala de rollos de trap wives de... No. Le teño un pitillo, sabes? Vou nun Seat Panda, Costa Baixa, non sei que, todo Alex me deja. Ubago segue sendo un niño bien de Donosti, creo que segue facendo as súas movidas, só que vería, pois, que é o que se leva agora? Un poquito de trap aí. Hostia, tío, que bueno. O trap é un pouco O perigoso. sea, estás me dicindo que Alex Ubago tiña unha taberna e ahora chamoulle Gastrobar. Tal cual. E Tal dixo, es lo mismo. Puxo bar blanco, este que fan ahora que os bares todos son todos blancos. Sí, tal cual. E o carallo, tío. É o mesmo, pero así igual consigo que máis peña entre por aquí por lo que sexa. Hostia, vaya truán, tío, vaya truán. Sí, tío. Vaya crack. Así son os business, alumnos. Aprende dos mellores. Alex Ubago. Hai que facer un sondaje aí sobre Alex Ubago, ver que pasa aí. Hai que rascar. Eu creo que hai temita aí, Vaya. Hostia, Alex Ubago, chaval. Merecerá un monográfico? É demasiado, non? Non dá para demasiado, tanto. tío. Non dá para É tanto. demasiado. É demasiado. Podemos intentar... Bueno, pues mira... o día... Bueno, comentamos a nosos alumnos, creo que... Non sei se falamos no primeiro programa, pero un dos nosos objetivos era conseguir... Temos varios objetivos en mente de personas que diríamos, joder, esto estaría guai conseguir esta xente para tal. Un era Otegui. Un dos que tenemos aí en mente, Otegui. Joder, tío. Si conseguimos a Otegui... Intentamos conseguir a Alex Ubago para que entre en plan, bueno, Otegui, otro compatriota, ¿sabes? E me da mal Euskal Herria. Me da mal Euskal Herria. Unha rondita así de micrófonos tal. Otegui, sí. Otegui, Alex Ubago, e podemos buscar a alguén máis, tío. Será por vascos. Sí. A irmán de Miguel Ángel Blanco ou algo así. Marimar, ¿no? Marimar Blanco. Marimar Blanco, sí. Que botou corpo, doblou, Sí. Non sei. Non a teño moi... Sí. Bueno, sei que estaba no PP. Pero bueno, son os anos, que sei, a min tamén, que sei. Bueno, home, todos... Bueno, que moito é músculo tamén. Pois sí, tío, bueno, ten esas cosas negativas tamén, ten razón. Sí. E bueno, vendo así un pouco... Tiñas o de Steve Urkel, tío, en serio. Home? Pero non ves que isto non para de fluir, Alberto. Non lo sientes. Aquí hai química, aquí hai... Aquí hai mente colmena, tío, sí. Joder, chaval. Bueno, tendo aquí un pouco os pros e os contras, non, eu hoxe estou intentando encauzar todo o rato. Estás... Pois este programa... Claro. Estou sendo aquí o moderador, non? O conductor. Sí. Que melloras podemos ver aquí un pouco a isto? Que propostas para o futuro? Home, Para o futuro das salsas. Eu creo que se pode aplicar un poquinho dimas de masí. Quero dicir, te consigues que a salsa, falábamos, non? Consigues que unha cousa sepa ou esa salsa ou ese matiz que aplica a salsa ou potenciar certo sabor que tenga esa comida, non? Pero todo se move nun plano sincrónico. Se move nese mesmo tempo, incluso, se me apuras, nese mesmo espacio. Vale. Ti tes o teu plato, estás no teu cuarto, encántame a xente que come no cuarto, nosa habitación, a xente que come nesa habitación, sufre a favor con vos, chicos e chicas. Vale, eu peco. Sí, a tope, que a xente que come no seu cuarto, o sea, borde da cama, plato na man, é como eso, tío. Ata que tes que botar a lavar unhas sábanas porque teñen salsa de tomate. Tío. Aí xa é un pouco máis humillante. Va, tío, non sabes o que sufro. Por favor, continúa. Non sabes o que sufro eu coa idea de comer na cama, tío. É que me jovia dunha maneira, tío, pero bueno. Sí, bueno. Flipas. O sea, que nadie se acerque a unha cámara que estou eu con comida, tío, por favor. Por favor, non me llames con comida. Pois o que creo, que o que quería dicir era que, joder, que estaría ben que, para potenciar o sabor, que tamén as salsas permitisen pois, un disloque no tempo. Ese mismo plato, a mellor, pero non nese momento concreto no que estás, sino conseguir un mellor sabor pois, cun salto no tempo. Ejemplo, a mellor ti tes unha tortilla destas prefabricadas do súper, destas de box. Que veñen no plástico aí chungas, sí. Todos, eu creo que todo o mundo as probou unha vez, nada máis. Eu creo que nunca. Eu probei Podo comer na cama, pero nunca probei unha tortilla desas en plástico. Eu probei unha vez, sí. Joder, podes dicir, vale, isto non hai ketchup ni tabasco que os hace, ni mayonesa, ni nada.
Pero, joder, tío, imagínate unha salsa que che leva, en vez de comer esa tortilla nese momento, que estés comendo esa tortilla, pois, por exemplo, na posguerra. Estás na posguerra, ou unha época de carestía, Claro. e de repente a sensación de comela de dicir ¡ay, que ben sabe isto, vivo, que isto está buenísimo! Isto é gloria bendita. Joder, tío, pues, Comparado coa sopa de suela de zapato que comín onte, isto é o mellor, isto é un manjar de los dioses. Volaba moito cando antes se facía ese rollo, ¿no? Cando se expresaba a fame con xente que comía zapatos con... Claro, sí, o sea, sí, con cuchite, ¿no? Está moi guai. Pois, joder, tío, pues imagínate eso, o típico, pues tes que che dixo eu, unha pechuga de polo xa máis pasada que María Santísima, que non hai días que a coma, e que vas a botar, e sábeche, pues eso, que estás en Auschwitz, sabes? En Auschwitz todo che entra, En Auschwitz Vaya. todo te entra. O sea, bocata cunha folla de acelga dentro, o sea, pan, acelga, pan, salsa que che leva a Auschwitz, e dices, tío, joder, tío, sabes? Gloria bendita, tío. Sí, sí, é un pouco como a Madalena de Proust, ¿no? De esto de comer algo e viaxar un pouco, evocar outros... O toque pedantiño aquí, ¿no? Ou a túa primeira relación, sabes? O sexo oral, a túa primeira, ese primer contacto co sexo oral, sabes? Que de repente sí. hubo ese primer acercamiento, sabes? E fixeste esa conexión e dixeste, Por lo que no sé es esa, si bueno, quiero que este bocata iba a... Un pequeño pussy taste aquí para este bocata, ¿no? Si lo dice en inglés, igual hasta queda medio guay. Salsa de Bueno, pussy, un salsa pouco de aí. pussy de Proust. Pussy de Proust. Pussy de Proust, tío, sí, señor. Mira, unha cousa que deu un pouco de rabia recordando despois que falamos no programa anterior con Anxela de montar un grupo de cumbia metal. E temos o nome da primeira canción, que é Guiso Tropical. Guiso pero Tropical. pero non temos nome do grupo. Pode ser Pussy de Proust. Pussy de Proust, creo que é o máximo, tío. Hai que consultarlo con ela, non? Ou Pero- salsa de Pussy de Proust, incluso, porque Salsa de xa che Pussy de leva... Proust. Salsa de Pussy de Proust, eu creo que co tema de que che leva a... Buah, a que Leva aparte... a cumbia, salsa, a idea de salsa, non leva a Mira. Aparte sona Salsa guai. de Pussy de Proust, tío. Tens que facer unha Salsa de Pussy portada, de Proust. tío. Ti que eres así, que che justamente Salsa de Pussy de as Proust. voltas, tío. Vale, pois sí, etiquetamos a Anxela e que se pronuncie. Vai encantar, vai estar encantada. Xa... Salsa de Pussy de Proust presenta Está Guiso Tropical. etiquetándonos en todas as fotos en plan de no quiero saber nada de estos chorros. Estos desgraciados. Men in Black. Bueno, pois nada, este foi o business model e o seguinte paso é ver un pouco os espellos nos que mirarnos de cara a petalo nunha sección xa tradicional que se chama Leadership. Liderança. Bueno, unha sesión na que analizamos a un personaje ou a un elemento que nos consideramos referente dentro do tema que tocamos. No caso de hoxe son as salsas. Entonces, bueno, pues abrirá Alberto con ese pequeno referente que cree, ese espello no que debemos mirarnos como emprendedores, como máquinas de matar del negocio, como titáns, como tiburóns neste mar de billetes que es la vida. Vamos a ver, Alberto, que nos traes hoxe? Referente, Ricky Morty. Serie, bueno, que está ou estivo hai un par de anos cando así foi máis petada, bastante de moda, non? Foi un fenómeno fan bastante sí, petada pero bueno, todavía, non? perdeu un pouco ese rollo do impacto inicial, non? Cando algo sale un pouco así, rotura de esquemas. Ricky Morty no primeiro capítulo, a terceira tempada, fa unha alusión así rollo nostálxica e un pouco friki, non? A unha salsa que vendeu McDonald's nos anos 90 para promocionar a peli de Mulan de Disney. Era como unha salsa asiática, salsa Sichuan. Entón, a raíz de... La salsa Wuhan, a mellor era... Eso é unha secuela bastante jugosa. La salsa del molchélago, pode ser. Salsa pangolín. Salsa pangolina. Entón, o que conseguiu Ricky Morty é xerar aí un fenómeno fan loquísimo ao redor desta salsa. Pois youtubers de moda empezaron a facer a receta na súa casa e conseguiron que McDonald's sacase de novo esa salsa, porque foi aí, bueno, change.org, todas estas movidas por redes,
E ao final conseguiron, non? Reivindicaron esa salsa. Home. Entón, a potencia do fenómeno fan das cousas que lo peta moitísimo para conseguir estas pequenas victorias. E no mundo das salsas, moi necesarias, porque as salsas teñen o que comentábamos, non? Este rollo de actor secundario. Nunca teñen demasiado protagonismo. Entón, por exemplo, é como o actor secundario Bob queixándose de que Krusty pois non lle daba todo o crédito que merecía. Intentaba aí metelo no cárcere e tal. Ese colega reivindicando cada unha conversa, por exemplo, un grupo de colegas metaleros, ese colega que de repente fala ben dun grupo que ti non te atreverías a soltar aí, sabes? Pues a mí me gusta, ¿sabes? Nada. Cando un o di é como, vale. Veña, estamos todos nesto. Todos nesto. Descorchou e xa é como, guai. Pois, hostia, sí que hai ese rollo, tío. Sí. Claro, entón, molaría que os fenómenos así que teñen un empuxe aí social bastante tocho, por exemplo, que a nova canción de Rosalía vaya sobre unha salsa. Valentina, ata ten nome de canción de Rosalía. Pode molar. Joder, Valentina, hai un tema de Malandrómeda que se menciona a salsa Valentina, tío, sí. Golazo. No, de Malandrómeda no, de Fluzo, amiga conductor. Bueno, sí. Primos hermanos. Aí lo dejo. Pérez Reverte, en vez de falar tanto da Guerra Civil, pois, joder, unha salsiña aí, non? Que tamén use a súa influencia. Messi, eu que sei. Messi? Que faga algún anuncio dunha salsa. Como cando fixo o anuncio de que se quería marchar do Barça, que non lle deixaron marchar e toda a historia, pois que convoque a prensa para dicir salsa barbacoa, chorros. Claro. Sabes? O de Barcelona a Romescu, a dos calzots. A Romescu, a dos calzots. Romescu. Sí, pues mira, Romescu ou Romescu, non sei como é. Non sei. Eu creo que dijo Romescu porque me parece que soname a rumano. Romescu. Sí, sona. Pero igual é Romescu, non sei. Bueno, a salsa dos calzots, por exemplo. Non sei, pero eu xa che dixo. Por favor, Samuel. Non cales nada neste programa. No. Sí. Autocensura en MBA Mal Podcast. Especial autocensura, estaría guai. Podemos facer un especial autocensura, tío. 2 horas de silencio. Pero, daste conta que neste programa levo falando máis do que molaría que fixésemos máis que o propio programa, tío. Total. Dediquei pouquísimo esforzo estoy dedicando pouquísimo esforzo ao presente, un pouco como falaba ca salsas, en plan, é como se estuviera botando unha salsa a este mismo programa, viaxando un pouco xa a outros programas, en plan de, isto é buenísimo noutro momento, pero non agora. Tremendo. Estás demostrando cunha aplicación práctica in situ o teu discurso teórico. Claro, perfecto, é como é o típico programa que aquí non é todo dar apuntes, é o tema de aprender ca práctica, joder. Claro. Aprender cos batacasos dos demais, sabes? En plan de, joder, pues non podes meterte a pila na lengua así que che dá calambre, pues eso aprendes así, non podes facer un diagrama que che poña unha lengua tal e saber canto che vai doer. Sabelo, prueba error, co que está doendo este programa mellor, pues xa sabes un pouco como Sí, tal cual. Empaquetando todo isto un pouco. Joder, tío, pues sí, Ricky Morty. Eso. Pero a salsa de Chuan, como era esa salsa? Sabemos algo de... Chegas a probala ou algo así? Non, sí que investiguei un pouco. É a mítica receta de salsa asiática que leva 400.000 ingredientes. E ten un pouco ese rollo dulce, ese rollo... O sea, leva azúcar, leva soia. Entón ten un pouco ese rollo teriyaki, estas cousas. Pero tampouco sei moi ben concretar. O sea, potenciador a saco, glutamato e pa diante. Pois moi ben, tío, Ricky Morty como líderes do mundo das salsas por encamiñar a hordas de adolescentes de come risquetos cara aos McDonald's, xente que non se manifestou jamás polas súas condicións laborales, pois polo menos chegar ali a protestarlle ao payaso de McDonald's. Claro, que eso sí que é un bo espello, que esa xente que se vían reflejado nese payaso e que sentirse les mismos identificados con esa figura. Vale, pois toca a min. Engancha. Dalle. Che digo... Canta xente conoces que se chame Wilbur? De nome de pila, o sea, de nome propio. Ou apelido. Bueno, da igual, non coño a ninguén. Wilbur. De nome... Sí, preguntaba después. ¿Qué dices? ¿De segundo apellido? No, Wilbur, tío.
A partir de agora, cando che dixan Wilbur, vas a saber falar, vas a saber de que estamos falando sempre. Porque solo necesitas un Wilbur na tua vida, que Wilbur Scoville. Anda. Igual si dijo Scoville, se che persona un pouco máis, ti que eres amante del picantito. Pois Wilbur Scoville, un científico, un loco de principios do siglo XX, foi o que creou a escala que se mide o picante. O típico que aparece nos botes de salsas moi picantes, alumnas e alumnos, e sodes amigos do tema picantito, aparece sempre, isto ten non sei cantas mil unidades ou millóns de unidades na escala Scoville. A escala Scoville, para ser en un científico, é un pouco piada con pinzas. A ver, o tema consiste en facer unha salsa ca cousa picante a medir, en principio, de Chile, e ver cantas veces tes que botarlle un líquido, unha solución, creo que dulce, de feito, hasta que, probándoa, non che seba picante. O propio Wilbur, claro. O propio Wilbur, ou os feugas que tería Wilbur ali, que tería os pobres diablos na bolsa do departamento. Wilbur e asociados. Sí. Que eu estaría pues, cunha pila de agua botando cucharadas de pimento de Padrón ali, en plan, a ver, probada aí esta cucharada, pica, pues tal, non sei que. Pues basicamente eso, a máis cantidades de ajo que tiñas que botar para conseguir desfacer a tal, máis unidades de Scoville que necesitabas, non? Claro, pero esa primeira cucharada ten que ser dobladora, non? A ver, como depende da cosa que estés tomando de picante de primeiro. Hai cosas que... Claro, pero para descubrir canta cantidad de auga tes que botar e parar. Ao principio, el usou para fixo, hai máis tipos de picantes. Aquela só mirou para o tema dos chiles, que ao principio tivo a capsaicina, creo que se chama. Ajá. Que non é o mismo, por exemplo, dos picantes tipo wasabi, que xa é outro principio activo que funciona, non? Por exemplo, o máis alto, digamos, na súa escala é a capsaicina pura, que son 16 millóns de unidades de Scoville. O máis pequeno, obviamente, que non teña nada, que son pimento verde sin máis, pero, bueno, para facerte unha idea, direiche un jalapeño, que é algo que máis ou menos podemos... Sí, tolerable, sí. Tolerable, son 4.000 unidades, son a 5.000, 4.000 unidades. Igual que un pimiento de Padrón. Jalapeño e o pimiento de Padrón anda aí os dos no mismo. Un habanero, por exemplo, xa ten, se son 100.000, 200.000, así. Xa é cousa máis seria. Sí. O que mola, tío, como líder, como crack que é Scoville, é que dándoselas de científico, poñerlle un rollo a unhas unidades que vale que había unha parte científica de botamos ajo nunha pileta e hasta, pero fialo todo a unos señores lo prueban y me pica de unos huevazos, tío. Sí. Porque non estamos falando de no medievo, sabes? O bueno de Scoville, tío. No, estamos falando do principio do siglo XX, joder, sabes? Que dirían, igual os prepubres de agora te dirán, en plan, non había internet tal, pero daquela xa había moita xente, xa... Non sei se Niels Bohr xa andaba por aí. O método científico estaba bastante avanzado. Bastante tal, pero... O bueno é que, joder, a día de hoxe xa se descartou o uso o sea, xa se descarta, hai outros métodos máis que realmente é casi probalo con máquinas, polo que vin, o sea, non indagei moito, pero bueno, hai outros métodos que sí que tal, o que sí que se mantén a idea de chamarlle unidades de Scoville para como homenaje al bueno de Wilbur. Es máis, como... A ver, hai que... Isto igual falamos un pouco así por riba, e igual xa nos poñemos demasiado intensitos, pero a nivel de conocimiento. Pero, joder, mola moito a comunidade... Non sei por que estou dicindo isto. Mola moito a comunidade que hai en torno ao mundo picante. En torno ao mundo picante hai como un rollito bastante guai. Quero dicir, xa... De estética, empezando por estética, de... Joder, o picante non deixa de ser algo que doe, sabes? Quero dicir, hai un pouco de vínculo aí sobre o dolor, hai sí. No, campeonatos de comer movidas hasta que tal, hasta que che doia tal. Realmente a xente que lle mola o picante, o teu caso, o meu, a verdad que chega a puntos de ser bastante kamikaze con ese rollos, de probar rollos. Sí, masoquismo incluso. Dentro deso mola, tío, porque os locos do picante chegaron ao punto de crear os premios Scoville, de Scoville Awards, como guiño ao bueno de Wilbur, que fan que cada ano podes, bueno, pondrei a web por aí na caja de descripción,
premian desde os mellores condimentos do ano, salsas, xa non só picantes, salsas frescas que poñen ali como fresas, supoño que sean salsas de simplemente salsas, e salsas picantes, que está guai, tío, porque creo que a nivel de Estados Unidos, pero hai rollos guais, porque empezas a ver así un pouco por riba, e tamén incluso as campañas de marketing das salsas, que claro, dentro do mundo da salsa é bastante locura. Joder, tío, non sei, pareceme super guai que Scooby, que eso, co so método de poñer unha palangana ajo e botar unha cuchara de puré de pimiento, tío. Claro. Que generase tremendo legado. Para demostrar que os Waltrapas tamén poden xerar unha comunidade sana, tío, guai, que están unidas por algo que mola moito como picante. Que o que necesitas, basicamente, é vestilo, sabes? Darlle un empaquiño, sabes? Darlle un tal e ir a saco. Despois, acabo de usar a palabra Waltrapa. Waltrapa, tío, flípame, tío. Flípame Waltrapa, tío. Moitísimo que non a uso. Bueno, pues sí. Cando dibuixaba cómics no Insti era moito de... Había un personaje que era Waltrapa, tío. Está guai. Mira, as salsas están guai porque o picante máis ben, como ben dicías, o sea, como que une a xente que a priori, por exemplo, pégalle moito o rollo motero, non? Moitísimo. Motero de Harley e tal. Pode ser un tema de conversa. Eu que a priori non teño outra conexión con esa xente, podemos falar de Tabasco e de... Nunca conduxistes unha moto? Nunca. Nunca? Nunca. Subínme unha vez. Foste de paquete algunha vez? Sí, o meu tío comprar unha moto cando eu era pequeno e levounos aí de ruta pola súa casa. Volta a Mazá. Pola casa? Pola casa? Hostia. Joder, derrapando no pasillo aí. Mi tío Amancio nos llevó por... me llevó por su casa, tal. Na réplica que ten do circuito de Interlagos aí na azotea. Rich. Vale, pois esos son os meus referentes, Alberto. Bueno, pois Ricky Morty, Wilbur, tremendo dúo. Tremendo tándem. Bueno, dúo, claro, tremendo tándem. E bueno, despois de aprender un pouco de business model, os pros, os contras, propostas de futuro, dos espellos nos que mirarnos. Ricky Morty, Wilbur Scoville, agora chega o momento xa de, bueno, aflousar un pouco, relaxarnos, pero aprender un pouco de máis coa broma, non? Máis esa hora libre que tiñas en clase para facer as túas movidas. Tutoría. Sí. Chega Thinking Out the Box. Pensar fora da caixa. Bueno, pois Thinking Out the Box, ese pensar fora da caixa, que nos leva un pouco a desabrocharnos la corbata, empezar aí ese puntillo no que en plan, creo que vou pasar de birra, vou pasarme a cubata. Estamos aí. Entón, que temos preparado para hoxe? Pois esa cousa que estivo tan de moda hai meses e que decidimos facelo nós agora, como subíndonos aí. Como o de poñer fondos virtuales en Zoom, ¿no? Que estivo de moda cando en abril empezou todo o tema de Zoom, poñerse aquí para fazer a tontería. Mencionamos o pangolín, que xa fai... Canto fai que non se menciona o pangolín desde que empezou toda esta historia, tío? Falamos de Ricky Morty, que era en plan tema de... que lo petó en su momento, sí. Estamos retomando aí a tal. Puxemos os fondos, fixemos chistes de cambiarnos os fondos, que ahora puxen unha cosiña, ti fixes eso. eu puxeme isto rollo aura de santo. De salsa. Aura sagrada de salsa. Eu vime a cosiña ao comedor que ten o comedor do campus, que como non hai alumnos estes días, porque como somos unha escuela online, hai que ser gilipollas para ter unha cosiña e un comedor. Moito limón tedes para non ter xente por aí. Mira, temos os limonciños aquí. Sí. Isto que é Pirixel? Xa Pirixel ou... ou derivados, sí, unha erva. Mas que non sei que. E aquí, pois, unhas acelgas ou non sei que sea. Sí. Mira que potas buenas. Estos son antiadherentes aí. Bueno, esto é... Son das caras. Das caras. O horno aí, tío, isto debe ser aí. Cabe un año inteiro, Cabe un cordeiro aí, Me cabe todo hecho. Quen dicía que na universidade pública non hai cartos? Isto é exuberancia insultante, vaya. Hostia, eso non faláramos. Somos un ente público.
Sabes? No. Péganos máis ser o sea, unha escola, un centro de formación fundada por un filántropo loco, ¿no? De filántropo rock and roll. Pero bueno. Entón, bueno, imos compartir pantalla. Este elemento así un pouco pasado de moda que imos facer agora é unha tier list. Que está bastante guai. Vamos aí, hombre. Bueno, non sei como se fan estas cousas. Primeiro facemos aí unha presentación de todas ou xa tiramos? A ver, eu creo que temos que ir unha por unha, sí, unha por unha vale. e ir colocando aí, listo, tío, sí. Vale. Empezamos, bueno, que non sepa como vai o tema do tier list e sobre todo gentes de iVoox e de Spotify. Buena suerte. Que supoño que haberá unha persona ahora mismo escuitando isto, non máis. Bueno, se hai unha persona escuitando ahora mismo, aparca el canuto. Deja, sabes? Vai coller un pouco de choco galleta. Colle un poquinho de choco galleta para que che vais un pouco a mezcla. Explicamos un pouco como vai isto. Vamos a pillar unha serie de salsas e vamos ir clasificándoas en rollo superior, en plan sobresaliente, un notable, un bien, un aprobado raspado e un no. Por aquí no pasamos. Un cero patatero. Entonces, cal é a primeira salsa que nos arrancamos, Alberto? Bueno, decidín para empezar repartir un pouco a publicidade en cuanto a marcas. Entón, bueno, muy bien. Pero bueno, así como... Muy bien, así sempre nos pode caer algo. Sempre nos pode caer algo. Sí, para non contentar a todos. Como vos diplomático que son. Aquí todavía non temos patrocinador, Non? A ver si tendes collos a piñeros aquí. Esto... Hay juegos aquí. Esto sale a pérdidas, Que non temos nin cuenta, ni temos nada. Sabes que vai pasar aquí. Veña. Bueno, arrancamos coa mayonesa, un clásico. Mayonesa. Mayonesa. Para min un C, un A D, tío, por culo. Sí, mayonesa. a mí tamén, tal cual. Sabes, en plan, a mayonesa é como... Para min é... En serio, é como... É nada. É como cemento, tío, sabes? En plan, está aí, fanse casas con él, nada máis. Pois a mayonesa, vale. Pois fai esa saladilla rusa que me flipa, pero... Sí, mayonesa, pero como salsa con esencia, ¿no? Como entidade propia. O sea, aquí ya botas, tío, os espárragos. O único sitio que tal, os espárragos blancos de... Non, eu diría que ensaladilla, é o único caso no que como mayonesa. Non me chista moito. Non me disgusta, joder. A ver, creo que ni jugadas que vamos ver hoxe me disgusta ni nada, pero, tío, se me teño que... Si a Geme traigo todas estas salsas e me di, profesor, evalúeme o primeiro que... Eu non probei nunca a mayonesa e me trae a mayonesa, dixo. Sí. Mira, a septiembre de cabeza, tío, sabes? Se un extraterrestre ven a este planeta e a primeira salsa, o sea, o exemplo que utilizamos para explicarlle que é unha salsa é a mayonesa e di, pois que puta mierda. Mira, totalmente. Se consideramos o D un suspenso, eu poría en C, porque a ver, non está mal. No, tío, para mí é un... ¿D? Para mí é un D, sí. Vale. No hai esfuerzo, no hai cariño, no hai nada. No, sí, vale. Salsa rosa. Pues salsa rosa... Pa'lante. Tío, sobran as palabras. No, joder, mira que me gustou unha temporada, así como me pasou a Ricky Morty, os tier lists e o falar do pangolín, e poñer fondos chuscos en tal. Creo que unha época aí, finales dos 90, no que a salsa rosa petou bastante co cóctel de gambas, con este rollo que se poñía... Sí. Era moi habitual nos restaurantes e tal, poñer unha copa con unhas lechugiñas crujientes, unhas gambas e salsa rosa, tío. É como... Como un aperitivo, como un entrante así. Sí. De nuevo rico. Pero, tío, sí, a única salsa rosa que vale, creo que os vou mencionar por 15ª vez, é a salsa rosa de Cuánto sufrimos Martín, que é a única salsa rosa que peja pena. Pero bueno, tú como celtista non sabes de lo que te estoy hablando. Porque bueno, sei que os cortes que che pasan, en plan de mira, que bueno. Pero bueno, eu xa me pronunciei a favor, que son moi majos e ojalá ter un podcast do Celta como ese. Primeiro tendes que ter unha afición como a que temos nós. Vaya. Cal é a seguinte salsa? Salsa barbacoa cero, porque hai que cuidar a figura tamén. Barbacoa como cero? Bueno, sí, busquei salsa barbacoa e aparecía aí barbacoa prima cero. Salsa barbacoa. Salsa barbacoa. Vamos a interpretar que a imagen esta non representa salsa barbacoa. É un bote de salsa barbacoa cero, pero non. Vamos a falar da salsa barbacoa en general. Sí, todo en general. Ok.
Para min pode ser unha C ou un B, non? Así, a mellor, ou que? Un aprobado xusto ou un bien, a mellor. Eu esta salsa é a única que suspendería. Sí, a salsa Para mí, barbacoa. suspenso absolutísimo. Por qué? Porque pega un dulce aí ao salado que non che... Un dulce mal, Sí. É un dulce mal. Podese facer empalagosa, sí que se pode facer, Mítica pizza con salsa barbacoa. Joder, claro, se falas da pizza Terrible. é que así se pizza con sabor... Terrible. Terrible. Coño, Alberto, claro, joder, a pizza con puta salsa barbacoa. En que puta cabeza cabe? Hai moitas, sí. Xo sei, joder, pero eso Pero non é... sí, é unha merda, claro, sí. No, es que la paella con salsa barbacoa. Pues claro que no, pues, es que, joder, claro. A ver, se pensamos máis rollo alitas de polo ou algo así, non? Pode ser. Claro, sí, sí. Pero aínda así tampouco che zafa. Pois veña, Sí, suspenso. un C. Joder, no, sí que no... Sí que... No, pon a suspense, É suspense. que eu... Aquí nos casamos con nadie, joder, que diablos. Vale, ¿Esto qué es? salsa brava. Sí, a foto Salsa recortouse brava regular. de Orlando. bote. Salsa brava... A mí ¿Sabes qué mola pasa? a salsa brava. Mólame, pero ¿sabes qué pasa? Que así como nosotros sí que... O sea, falo de salsa brava de bote, creo que non o sea, igual a probei porque algún restaurante a que me sirve, supongo que será Sí, de bote. sí. Vestirán un pouco e pensarei que non. Pero é que noto rollos moi dispares, tío. Sí, tal cual. É moi heteroxénea, non? En plan, pides salsa brava nun sitio, un rollo, outra tal, e ainda non teño... Eu Por aí certo, probando... está moi guai que usaras isto que se ve... que estás compartindo pantalla con todos os teus. Hostia, mierda. Bueno, despois pixelo aí a cabeceira do navegador. Pos un banner aí. A ver, que non teño nada así comprometido, pero bueno. No, pero así a xente sabe onde traballas, sabe que tes unha carpeta que se chama Povos. Bueno, eso podo dicilo, non máis. Sí, joder, a tope. Tes unha carpeta que se chama Povos, que me parece... Non, non toques, No. Pero pareceme a hostia. Que imagino, en plan, povos, pues, porque Callejo Povos son, sabes, culturas así, é como povos esquimales. Ou que xa como un... ¿Sabes? En plan, povos. Os persas. Povos, a Cañiza, Ames. Todo eso aí. No, joder, é que esos son viles, tío, que vou, povos é a xente, tío. Ah, bueno, que, claro, joder. sí. Claro, Bueno, dijo por eso, tío, que falas de toda a manteremos carpeta de con civilizacións, tío. O misterio. Cando fagamos un MBA mal especial povos, desvelarei Povos. o contido dese marcador no meu navegador. Hostia, que salsa brava, pa min, é unha D tamén. Unha D? Polo joder, son D, tío. Hostia, que mal. Bueno, eu poría un C ou algo así. Bueno, D. Nada, porque se está Sí. dando vértigo que estamos viendo todo D, pero nada máis. Non se me vai a vida coa salsa brava, verdade. Mostaza. Para mí a mostaza pode ser unha B, bien, así. A min andará entre CB. Dixoche unha B. B. No, sí, a mostaza fai falta, hombre. A mostaza fai falta, joder. Para min, mostaza e salsa brava andan aí no C, as dúas, Conoces alguén que teña mostaza como apellido? Non? Porque eu sí. Porque eu sí, Alberto. Sí, bueno, conoso. Na radio es que ten un señor Tengo un amigo que vive en la radio. Desmontamos o chiringuito xa rapidísimo. No, tío, pero un... Mostaza, hostia. Que ahora estou fusionando moito a escutar Radio 5, tío. Joder, sempre fun catando así de pouco en pouco, tío. Sobre todo cando traballaba con meu tío en verán no Gadis repartindo e tal, que poñía moito, como traballei un verán eso, con meu tío axudando e tal. Sí. Eran trayectos cortos, non, na furgoneta repartindo. Entón os programas da Radio 5 está guai, porque son programas moi cortiños, son como píldoras así de 15 minutos e tal. Non como este. Como pouco aprendí de Radio 5. E aí ao mediodía hai un programa que fala como de historia de rock, do rock. E presenta o Marcos Mostaza, tío. E foi como Marcos Mostaza, tal. E pensei se sería algo tipo... Porque os rockers teñen moito tamén o tema este de poñerse apodos así. Vale. Sabes? Pero tamén como apodo de rocker tamén Mostaza tamén me parece un pouco cativo, pero Marcos Mostaza, tío. Bueno, está aí, está guai, mola. Que é isto, tío? Mostaza. Que é exigente que te sale? Allada. Hostia, Allada, tío. Para mí, Como que un A? Para mí está AS, Allada. Allada, un S como unha catedral, tío. Pois para arriba, sí. Ti tomaste unha caldeirada
toma a caldeirada sin nada en blanco e botalle, despois fai a caldeirada e botalle allá. No, allá ao máximo. Joder, tío, como Sí. pos? Oh, Duvidei entre A ou S, tampouco é que estuvise dando aquí un... Nos, a ver, Alberto, nós como universidade pública, a quen nos debemos? A Consellería de Educación. Que dicir? Un S, sí. Un S, tío, hai que promover o daqui, joder. Me callo la boca. Seguinte é pesto. Que, tío? Collín pesto roso, por reivindicarlo tamén. Hostia. O mítico é o pesto verde. O pesto ¿no? verde, sí. Pero o pesto roso teño tratado moi poucas veces, eh? Uf, o máximo. Este Sí, en ¿no? concreto, que de Barilla, Barilla. criminal, está moi guai. Sí. Ese é con tomate. Se o fas ti na casa con tomate seco, criminal. O sea, Ellos son nesta casa. Xa está. Xa está. Non admito no. discusión. Se a mostaza No. está no B, o pesto está no S. Vale, veña, pasamos. Tabasco, o S, veña, outra vez, así. Tabasco. O Tabasco vai o S, sí, a mí sí, claro. O Tabasco vai o S, sí. Que indudable. Espera, que teño, estás me atorando aquí a alfombra da cociña. Por lo visto. Joder, Tabasco Salsa de máximo, tomate. tío. Sí, Cale sí. Perdona, cal é o teu Tabasco favorito? O de chipotle. O chipotle? Esta Fíjate- mítica marca, que non sei, Mac non sei qué, o sea, marca Tabasco, ten Sí. unha variedade que é de chile chipotle. A, E afumado e tal. É a verde. No, é como máis oscura. É marronciña, sí. Buah, tío, está boísima esa, tío. Uf, é a hostia. Esa bois... O domingo pasado, mentras falábamos do programa tal, almorcei pizza con chipotle deste, un cafeño con leite, tío. É o mellor. Porque sempre me olvido do tema do que mola desayunar picante con café con leite, tío. E pizza, desayunar pizza, o mellor. Pizza, sí. Mira, a única forma de tomar mayonesa dignamente, mayonesa chipotle. O mellor. Un mezcladillo de facer o... Non mezclando tabasco de chipotle con mayonesa, senón mayonesa con chile de chipotle, que queda aí como un toque moi guai. Moi guai, moi recomendable. Hostia, estás destapando como cocinitas, Alberto? Non é que faga eu. Esa aureola que tes aí de... Parece que estuve en pasapalabra, tío. Eso che dijo. Pasapalabra de la jalufa, tío. Tremendo rosco. Joder, claro, ti de cultura saberás, supoño. Con esa carpeta post, supoño que saberás de cocinas del mundo. Home. Que oxigente que temos aí? Salsa de tomate. Escollina caseira, feita na casa. Salsa de tomate é que está moi para min, está moi guai, obviamente, pero está tan vista que como que ten pouco chiste, pero obviamente é un mastodonte no mundo das salsas. Tío, que o sea, a salsa que se empesa, tío, sabes? Son os Beatles, tío. Tal cual. Sabes? Que, Tal joder, cual. tío. Me gusta Messi. Sí, claro. sabes. Non sei. En plan, ¿no? Deberías verte El Padrino, pues claro, pues sí. Claro. Pues, Mira, pues unha por este Por rollo viejas de que é tan mítica que Sí, Federer, vale, perfecto. Sí. Salsa de tomate é eso que sería notable, ¿no? Pues notable aí, a tope. Che, boludo. Ou matrícula, eso sería sobresaliente despois outra matrícula, non sei, está un lío. Mira que son malos facendo acentos. Se me cortas aí o empezar, chimichurri, era chimichurri. Estaba arrancándome co acento argentino. Perdón, foi prácticamente imperceptible. Non, gracias, porque non ia sair nada ben. Tienes un vídeo de Cañita falando en argentino, non? Non, o de falando... Bueno, podo falarme unha idea. O de che boy, chamaco. Sí, vale. Chamaco. Falando do Papa, porque o Papa é moi divertido porque é argentino. Dice, os argentinos dicen che boy. Chimichurri. Pa min o chimichurri é un D, tío. Que va? Sí. D. O chimichurri D de decepción. Está sobrevalorado, non. O sea, é como chimichurri. Pero si é jodelo, tío. Está fatal equilibrado. Para mí o chimichurri, tío, non... Este rollo de fase churrascada de botar chimichurri, para min, tío, un atraso. Total. Eu, co criollo, sí que acepto bastante ben o chimichurri. Co criollo, sí. O rollo choripán argentino de criollo en bocata con chimichurri pareceme glorioso. Pero, tío, para mí... Co churrasco non me mola. A
A enfermedad que hai co chimichurri de churrasco, tío, Sí, iso é prefiro, certo, iso é certo. prefiro tabasco, outro tipo de salsas, pero Veña, damoslle un C. damos un C, veña, sí. Damos un C, un aprobado polos pelos. Salsa de yogur. Salsa yogur. Salsa de yogur, tío. A min mólame cada vez máis. ¿Sabes qué pasa? Pero Está ¿en qué terreno? aí... ¿Qué se puede tomar? En comidas griegas tamén non hai? Sí. Bueno, sí, todo que pilla esa zona do Mediterráneo, non? Supoño. Sí, sobre todo. Ensaladas, pero sobre todo, sí, pégalle Kebabs, pan de pita... pan de pita e tal. Eu co que tomei salsa yogur. Tío, que unha boa salsa de yogur está guai, tío. Igual, para mí non é como, sabes? Non botaría unha porta abaixo se a salsa estuvese do outro lado, a porta estuvese pechada, eu tuvese un plato que teña que levar, igual non reventaba unha porta, Tal cual. como se eu faría por un tabasco unha hallada. Tal pero sí. Si eu poría A, B. Un B. Sí. B, sí. Salsa de queixo. Salsa de queixo, ojito. Que aquí, claro, é un mundo amplísimo. Porque esta... Non como a salsa de tomate, non? No, pero esta, por exemplo, que é mítica salsa de nachos, non? De queixo aí espesote, rollo cheddar e tal. Despois tamén está salsa Roquefort, para os solomillos o Roquefort, por exemplo. Os solomillos ou incluso para as patatas. Tamén. Ou patatas fritas ou asadas, ao forno, tal, está guai. Sabes que me pasa a mí que a salsa de queixo? Que me flipan moito as salsas de queixo. Que me gusta máis o queixo. Sí, total. Sabes, quero dicir, en plan, a salsa de queixo está guai, que é un planteamento estúpido, sabes? Porque podía facelo con calquera das comidas que falamos antes, pero eu dalle un B ou un C, tío. Sí, a min o que me pasa é que empalaga moito. Sí, aparte de eso, sí. É como un plato de solomillos o Roquefort enteiro, é como, buah, faise costa arriba. Hai que ter peito, sí. E os nachos o mesmo, é como a mima esta palangana aquí de salsa criminal. É que te vende palangana e puxete aquí, ¿no? Sí. Que llevamos? B, C... Pame un C, veña. C. Que se vexe que somos un profesorado exigente. Claro. Los alumnos confías, tío. Alioli. Bueno, este alioli que vestes aquí é un pecado, pero bueno. Totalmente. De bote. Bueno, xa dicen que hai un pouco varieté. A mostaza é buena, é de Dijon. Cortástesme. Sí. Alioli, non sei, deixo pillar este, tío. Este non vou votar. Esto. Va, ¿dónde vas? Sí, Samuel, sí. Ay, sí, Samuel, sí. ¡Qué animal! Tío. Todo o que leve allo é o máximo. Sí, porque querías poñer antes o... Ai, Dios mío. É que eu fago alioli potente. Este alioli así rollo mayonesero non me mola moito. Eu fago só coas yemas e con allo a punta pala. Entón é algo, vamos, argamasa. Está guai. Joder, tío, sí, señor. Non podo dicir que me apetecía probarlo, pero... Está guai, Xa che darei, bueno, cando podamos. Un B. Sí, veña, un B, tío. Sí, flipeime demasiado. Vale. No pasemos. Sobre todo se ves aí Heinz. Marca registrada. Salsa de soja. Para mí unha C, tío. Para adelante. Para mí unha C. Quer dicir, guai para o que tal, pero... Sí, é que ten un mercado moi reducido. A mí jódeme que lle chamen salsa, tío. Sabes, quer dicir, que non me parece... O sea, obviamente unha salsa, tal, pero é como... É como sal. É como sal en outro formato. É un condimento. Sí, é un condimento máis que unha salsa. É como un condimento en outro... Sabes, é como... Sí. Que é isto, chorbo? Tártara. Salsa tártara. No, eu non é o meu territorio, tío. Eu só probei co fish and chips británico, isto que é o pescado aí frito e a salsa de tártara. Deixe a ti volar libre. Pois mira, co mesmo planteamento que a soja. O sea, ten un mercado moi reducido. ¿No? Que en plan, salsa tártara, non lle botas un bocata, salsa tártara. O sea, non é moi Ti se versátil. lle botas un bocata para ti, que hecho bueno, bocatas con allada. Ui, estou pensando ahora, un bocata que lle botes allada, que estás de puta madre, tío. Home, lacón con queixo con allada, o máximo. Uf. Non o probaches? A hostia. Xa te digo eu. Salsa Valentina, un sobresaliente aí a tope, unha matrícula. Joder, tío, encántame, tío, adobar movidas con salsa Valentina
Sí, eu nunca probei, nunca probei. Eu tomo... No, Non. pues bocata. joder, tío. Últimamente estoy pejando bastante Hmm. a brasa con... Bueno, bastante. Cuando puedo. Ojito, Marida guai, non? Aparte, para costilla, vai pero brutal. O sea, o básico, pinceladas de salsa valentina por riba tal. Si fas co polo típico, non? Bañalos Embadurnalas ben, por debaixo sí. por debaixo da pele e tal. Ojito, tío. Joder. Ojito. Ketchup. Ahora o ketchup, tío. Eu creo que é un A, tío. Ao lado da salsa... Ao lado da salsa de tomate ten que estar o su hermano... Hostia. Su primo loco. Para min sería un D. O ketchup. Pareceme... Aporta cero. Acabas de parecer recén saído dun videoclip dos Beastie Boys. ¿Qué me estás contando, tío? Non me fai... O sea, só tomo ketchup cando hai patatas fritas destas de O sea, así e tal. Se a salsa de tomate eran os Beatles, o ketchup son os Ramones, tío, sabes? Quero decir, son como... Non fixeron un puto solo en toda a súa discografía. Pero aí están. Todas as cancións eran de menos de 2 minutos, tío. Conciertos de 35 minutos. Pa diante, tío, puto ketchup, tío. Cando che fallou o ketchup, tío? Empalágame Cando moito. che fallou o ketchup que fostes aí a 5 da mañá ao sitio este que fan bocadillos aí de canguro e de todo eso, que fan unhas patatas que eso é arjamasa, que eso é da asco e vergüenza. E que neses casos sí que tiro de ketchup. Que amigo che pasou o brazo por riba do ombro e che dixo, Alberto, isto lo sacamos adelante? Un B. Veña, un B. Bueno. Admito B, pero por zanjar esto. Hai que chegar a consensos. Hostia, tío. E hai que ceder. E isto é vinagreta. Eso é vinagreta porque o viste. Eso... Bueno, Google Imágenes tamén o di. A vinagreta para min é un C, tío. Sí, a mí non me aporta nada. Unha C, unha D, como queiras. Fai o que queiras. Aparte, é que todo sona mal vinagreta, tío. É que a min o vinagre non me mola moito. O rollo vinagrero... Joder, pues coño, o tabasco, tío, por aí... Pero non sabe vinagre, sí. Leva vinagre a dar por saco, pero... Se mueve, o sea, es que sabe vinagre, chorro. Pero... Joder, tío, sí, a vinagreta, tío, non... Oye, bueno, jarda esto, dalle a Save Download. Tremenda salsas tier list, non vírate. Joder, tío, pois... Bueno, para compartilo, non? As nosas redes. Sabe download imagen. Aí está. Pois... Espera, que deixo de compartir pantalla. Aí estamos. Pois moi ricamente, tío. Sí, señor. Bueno, eu creo que... Más ou menos hubo bastante consenso. Quer dicir, hubo algún tipo... O ketchup, este final de ketchup non me esperaba, Non me esperaba, tío. É que sabes que o rollo dulce non me tira demasiado na comida. E o ketchup ten así o rollito. Non é tan dramático como esa barbacoa que sí que a prohibiría por lei. El dulce non me gusta. Alberto, a.k.a. Choco Galleta Álvarez, pero ¿qué me estás contando? Digo, na comida seria. Alberto, a.k.a. Barreño de chocolate con churros, Álvarez, ¿pero qué me estás falando? Yo che justo dulce, tío. Ay. Sí, pero joder, na comida salada, ese rollo de... Na comida salada non che gusta dulce, claro. Joder, salsa barbacoa, salsa... ketchup e tal, empalagan moito. Eres de canónico, tío. A mí poucos juegos, Sí. Vaya purista, chaval. Bueno, cada un ten as súas miserias. Mola de moito este rosco de pasapalabra, Sí, no, queda moi guai, tío. Sí. Claro, queda moi guai. Está ben, estás aí. Está simpático. A cocina, a verdad que non está tampouco moi lograda, a verdad. Eu sigo sen saber que isto debe ser como un queixo, algo así. Isto que aquí Ou un pan, non? É un pan. É pan con... Eu creo que unha bola aí de pan. Sí, con un ramillete de albahaca ou perexil, algo así. Bueno, thinking out the box. Supemos un pouco máis ao mundo das salsas, dimos un pouco unha clasificación, vimos un pouco... Abrimos os nosos corazóns. Os nosos corazóns. Abrimos as portas
as portas das nosas alacenas para que a xente vise un pouco o que tiñamos na despensa da nosa alma ao que refire con respecto aos breves. Entonces, bueno, ahora xa está ben de que falemos porque isto é infumable, amigos, e vamos dar paso a unha nova voz no que se conoce como Masterclass. Classe mestre. Bueno, Masterclass de MB Amal, hoxe con lujazo enorme, enormísimo, de contar connosco con Neves Rodríguez. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola, ¿qué tal, Alberto? Aí andamos. Que podemos falar de Neves? Quero dicir, actriz, presentadora, o sea, radio, televisión, series, teatro, podcast, que eres... Joder, tío, quero dicir, das pioneiras do podcast aquí en Galicia. Que non fixeste? No, en galego sí. En galego Joder, sí. tío. En serio, un lujazo terche. Que está moi ben todo isto, pero aquí estamos para falar de salsas. O noso alumnado está deseoso de ter conocimiento do mundo da salsa. Aquí é o que viñamos. A ver. Por Entonces, onde bueno. arrancamos? Por onde arrancamos? Intentaremos ir fiando un pouco a parte do audiovisual, da actuación, da túa biografía, co tema salsas. E hai un equilibrio bastante perigoso. Imposible, como cantaba Iván Ferreiro. Vaya. Descubrirémolo nun anaco. As salsas danlle un toque especial aos platos, non? Un plato é o que é, pero cunha salsa pode ter matices. As persoas tamén somos as que somos. Non temos posibilidade de ter ese extra, a non ser que nos dediquemos á actuación. Que sois as únicas persoas que podes ter ese aquel extra, non? Entón, que papel che gustaría ter interpretado? O sea, que salsa a nivel actoral te gustaría ter así na túa carreira? Interpretado. Ai, a ver. Non sei. Eu que sei. Fixen de policorrupta, lesbiana... Eu que sei, joder. Gustaríame, non o millor así a nivel actoral, aínda que, bueno, poñerte diante dunha cámara e facer o que teñas que facer sempre é actuar un pouco, porque non eres ti mesma, non? Porque sempre te escondes detrás deso que estás facendo para non amosarte a ti mesma, non? Que é un pouco esa pantalla que tes ti para non expoñerte nesta profesión tan jodida como é a de interpretar, porque xogas cos sentimentos, bla, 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 que falan todos os, que falamos todos os actores, pero si o que me gustaría ter feito nesta vida sería facer parte do ballet de Beyoncé nese temazo maravilloso que é Crazy in Love. A de bezo, de bailar como a ela, de ter eses... Bueno, esa soltura, quedo prendada vendo para esa muller. Estou enamorada desa muller. É un temazo, É un temazo. Home, tío. Eses movimentos que eu procuro facer na miña casa diante da televisión, cando me poño a facer ximnasia, digo, a ver se son capaz, pero non son quen. Debecería por facer eso. Joder, tío, a actuación de... Sumigo verías, lojo, a actuación de Beyoncé na Super Bowl, no descanso da Super Bowl. Sí. Eso é un puto espectáculo. Quero dicir... É que os mortales temos... Facer eso en directo, tío, de ir tan clavado, pero... chaval. Para o que non sei facer un Ironman, para ela é un martes pola mañá. Sabes? É como, bueno, pois a facer isto. Pa diante. É certo, pois sí que me gustaría pois ter feito eso, Ademais eso, o que dis ti, non? En un escenario con miles de persoas aos teus pés, non? E sentíndote poderosa con esa mulleraza, que para min é, a hostia. Viva total, claro. Esa seguridade, tío, que en cada paso, tío, que é unha queimada, tío, sí. Joder, a ver, está ben o tema destas salsas tal, pues, para darlle unha aquela vida, pero a veces as salsas tamén se pode levar o prato por diante. Un equivocarse na regular o bote e podes levarte o prato por diante. Tenche pasado a nivel actoral, quero dicir, de coller e que o personaje se acabe enjulindo el que te leves a túa vida personal, que cousas dun personaje que no teu día a día de repente tuveses algo de eso? Non. Non son tan intensa, Eres capaz de... Sí, pero
penso que tamén me sae de xeito natural, non? Eu a miña profesión tomoa como algo importante, claro que sí, porque a miña profesión adoro traballar no que traballo, ten tamén as súas contras, pero sempre tuve os pés moito na terra de diferenciar o que era a miña vida do que é o meu traballo, non? Vexo compañeiros e compañeiras que che dicir. Pode pasar eso, non? Incluso antes de, non o millor na súa vida persoal, pero sí o millor cando antes de gravar unha secuencia tal, están como, no noso argot chamase estar en concreto, non? É dicir, xa meterse no papel xa antes de entrar en secuencia, non? Sí. E eu digo, madre mía, pero esta muller que intensidade, ou este home, non? E eu tranquilamente, o mellor, sentada nunha butaca, coa perna cruzada, e pensando no que vou facer mañá de comer, que vou poñer o meu plato, e eu digo, serei peor actriz, non serei peor actriz. Mira, pasoume un caso que vou no contar, de verdade. Veña. O último casting que fixen xa era moi tarde, ademais iba con moito retraso, estaba esperando nun sofá e digo, jole, pois nada, pois aquí esperando, agardando, e había unha compañeira, non, outra actriz que tamén estaba esperando para o casting, non? E eu vía a esa muller un pouquiño aloixada, falando ela sola en alto, meténdose no papel e facendo sentadillas. Joder, digo, Sentadillas. e dixo, non pode ser. E eu precisamente estaba pensando en, joder, son as 8 da tarde, que tarde é, cando chega a casa, que vou facer de cear, mañá teño que facer isto, outro, e cheguei a pensar e a sentirme mal, de decir, hostia, pero eu non estou aquí pensando no papel, non me pasa Claro. nunca. Pero en todo caso... Non lle quixestes corresponder facendo uns burpees ou algo así, facendo... En plan, mira, pois eu tamén valo para isto. Odio a gimnasia, teño que confesalo, non me gusta nada. Cájome en todo antes de facelo e cando remato digo, anda, me cajo na cona xa ata mañá, nada máis. Facer esforzos gratuitos, non sei. É un pouco unha tortura. Exacto. Pois mira, como ben dicía Samu, cando botas unha salsa, corres o risco de non medir ben, ala vai todo, pode ser algo negativo, non? Que de repente un prato só saiba unha salsa concreta, pero se a salsa mola moito, pode ser algo positivo, non? Pode dicir, vale, agora teño aquí un plato inteiro, unha palangana da miña salsa preferida. Entón, se esa salsa tivese que ser un momento da túa vida que ti escolleses para repetir e repetir, que non che cansase nunca, que momento sería ese? Madre mía. Estamos facendo uns malabarismos para fiar o tema salsa aquí. De momento van colando. Que salsa repetiría? Estou saudando aquí o meu compañero que acaba de chegar a casa. Que salsa repetiría? É que a min abúrreme todo enseguida. É o que dicías ti antes, non? Se te pasas co da salsa pode ser que disfarce todo ese sabor maravilloso que ten ese plato, neste caso a miña vida, entón tampouco permito moito que iso tal, non? Pero se tuvera que repetir nunha salsa así continuamente na miña vida, que sería? Hostia, non sei... Follar, non sei, eso mola mucho. Claro, todo cansa, Neves, todo cansa, joder, todo cansa. Con todas as variantes, con un montón de salsas extras, Claro. ¿no? Lía, o que sexa, vamos. Un pero picoteo, bueno, sempre, sí, pero sempre tendo claro cal é o centro, ese plato maravilloso que non esquecendo nunca iso, non? No, que non camufle a tallada, exacto. Claro. O perixel de todas as salsas na miña vida pode ser eso, sí, señor. Pois eso é o que te iba a preguntar agora, que, o sea, as salsas guais, as salsas canónicas realmente levan poucos ingredientes, non levan unha marjama de cousas, non? Se tuveses que coller 3 cousas para facer a salsa que fose perfecta, que lle dá o sabor ese a túa vida, cal serían eses 3 elementos, digamos, que conformarían a salsa que dan o sabor a túa vida? Sería, pues eso, foder, a familia, serían os amigos, sería a carreira profesional, sería, non sei, ver que os fascistas van morrendo pouco a pouco. Eso sería maravilloso. Eso é dicir, pues bueno, dalle un poquito. Pero morren bellos, os condenados, agarran. Agarranse a vida, Son unha persona que non lle desesa morta a ninguén. Bueno, Pero... a unha persoa, sí, non vou dicir a que, pero a unha persoa, porque me fixo moito mal nesta vida. Pero bueno, sí que
que adevecería pois ver esa xente como vai desaparecendo, non? Pero, bueno, 3 ingredientes para facer a miña vida unha salsa perfecta, sen que repita e sen que tal. Eso, foder, eso é moi importante. Meu traballo, Non é tan importante. No, porque eso de que el trabajo dignifica, mira, cando se pagan por facer unha cousa, inda que se guste moito, entendes? Sí. Pero o meu compañeiro, sempre o digo, ese ten que estar sempre na miña vida para aderezar o resto das salsas que veñen de fora, para estar comigo sempre, para compartir. Eso está lo dicindo porque entrou agora, está aí, está chiquitando. Sí. Está dicindo sí. Tamén vale. E despois, eu creo que sí, a min a familia tírame moito, entón, para min, sí, sacrifico os amigos pola familia, sí. Bueno, foi así claramente, os ingredientes foron Claro. así picados. Oro, plata, bronce, está clarísimo. De todo tamén, non vai a estar todo aquí arriba, porque despois, Hai que... Tamén. hai que balancear un pouco aí. Eu tiña 3 chorradas pensadas. Para min, pizza, ficción e natureza. Ficción. Bueno, Ficción Sí. con todo o que colle, a ficción. Claro, ficción entre, bueno, leo bastante, vexo bastantes pelis, pero tamén molame a ficción a nivel de exercicio introspectivo. Está guai. de sea que- exercicio introspectivo. Sí, de montarme películas. As túas putas películas. Claro, está guai. Eso é bastante necesaria, ficción. Soy el mejor, sí, el mejor. No, en ese plan. Vamos, Berto, vamos. Vamos, Berto, eres un campeón. Non estou tan tocado de momento. Non? Non, creo que non. Pero bueno, seguimos coas boas salsas. Samu comentaba que tiñan poucos ingredientes e tamén as receitas boas non cambian moito. O sea, unha receta convértese rápido nunha tradición e mantense polo tempo e perdura moitísimo. Non é moi habitual na vida iso. E moito menos no audiovisual, que proxectos duren tanto tempo. E ti es un exemplo moi guai porque desde Galicia para el Mundo e Vai a Troula son 2 proxectos que duraron moitísimo Sí. e polos que acadaches premios. Sí. Entón, cal é a receita para conseguilo? Para conseguir durar tanto e con éxito, ademais. O feito de que os programas durasen moito no tempo non é pola miña, non é por min, senón porque alguén dixo que iso tiña que durar, non? Agora ben, o segredo de que a xente lle guste para que iso perviva despois, bueno, pois non sei, non? Eu que sei, pola miña banda, o que a mí me toca, sempre digo o mesmo, eu son como me estades vendo, así de natural e así o fago diante das cámaras, non? Eu sí que son unha persoa que atallada son eu e que non permito que salsas que veñen de fora disfarcen o que realmente son eu, que é a miña esencia, non? Para ben e para mal, porque hai moita xente que lle gusta, pero hai moita xente que seguramente aborrecerá, como moita xente mo dixo moitas veces, tanto nas redes como a nivel así personal, de que non lle gusto nada. Sí, home, sí, claro que as hai. E eu agradezo tamén esas opinións e que me digan as cousas, non? Pero eu penso que sin esta profesión, que é unha profesión moi desagradecida, porque no momento en que non estás diante da pantalla, a xente esquece rapidamente, parece que sempre tens que estar aí dando carnaza, estando presente, tal, é moi agotador. Pois o feito de que eu, os meus 50 anos, dentro de unha semana 51, siga estando na televisión e siga facendo cousas, eu penso que é iso, non? Que é, bueno, ser eu mesma e non disfrazarme de ninguna outra cousa. Así que, bueno, é que supoño que a maioría da xente que lle callo ben, que callo en gracia, e que se divirten pois vendo as cousas que fago, e bueno, e aí estou, pero bueno, eu penso que é eso, a naturalidade. Neste caso, nada de salsas. Nada de salsa. O natural, tío. Que guai. Falando do Vai a Troula, no? Dentro do mundo da salsa hai moito este rollo das festas ou incluso competicións de a ver quen aguanta comendo máis picante ou a ver quen come máis alitas de polo picantes, hai moito rollo de locura.
de comer a mazo, non? E tal, cousa que en Galicia un fin de semana calquera para calquera de nós visitando a nosa casa, non? Jova, co Valle da Troula, tú estes oportunidade de ver festas de todo tipo. Cal dirías ti que foi cal é a máis salvaje de Galicia? A máis salvaje de Galicia. Tendo en conta que, inda que fun a moitas festas, non fun a todas porque é imposible, penso que a máis salvaje así de tal, eu penso que a de Catoira dos Viquingos. Os vikingos, non? Eso de chegar ese día do desembarco, porque nós chegamos moi cedo, 8 da mañán, e ver a xente como vai ás 8 da mañán, e meterse no medio desa xente a facer unha reportaxe ou a facer 4 preguntas que disto mi madre que lle dá por donde van a facer. Iso é un deporte de alto risco, de verdade. E iso que nunca me metí no barco, nunca quixen ir. Porque vendo o percal que había ali e que se montaba ali, dicías tú, casi que no. E despois, outra tamén que me impactou moitísimo, que fun solamente unha vez, a Maruxaina en Cervo, que me pareceu fantástica, pero fantástica, que hai, milleiros de persoas, salvaje en canto a festa que montan ali, en canto ben que o podes pasar, de verdade, un grato recordo teño da Maruxaina. Seguramente que se me poña a pensar, saen algunhas máis, pero esas dúas, sí. Joder, eu como salvaje acordome da festa da Fraga, tío, que pareceume bastante hardcore, tío. Pois esa non fu. Bueno, e outra que baixar o río en... Onde? Os Caneiros. Os Caneiros. En Betanzos. Heavy metal. Sí, heavy metal. Aí apañei medo, Dixen, buam. Vale. Línea roja, los Caneiros. Joder, línea roja andar sobre agua, tío. Creo que, o desembarco, os Caneiros, todo que sea adicionar a estar fatalísimo de lo tuyo, subidos unha superficie líquida... É que non teñen medida, de verdade. Eu de verdade que entendo que a xente ten que pasalo ben e eu estou a favor de todas as perversións e de todos os excesos do mundo mundial, sempre que non fagas dano o que tes enfrente. Sí. Agora, e é certo que digo, facer un programa como Vai a Troula, onde te tes que meter no medio da xente, que nunca sabes como están ou como non están, é complicado ás veces, Neses 8 ou 9 anos que fixen o Vai a Troula, nunca tuve unha situación de decir non volvo a repetir, pero sí que ás veces que tes que ter un pouco de... La salsa se pasa, e ya está un pouco... Hai que sacar a pota do lume, tío. Sí. Exactamente. Si tuvese que organizar un concurso de jalar, destes de podo comer isto ata reventar, cal sería o plato que escollerías ti para competir? En plan, que cousa eres capaz de, sea un plato ou sea un ingrediente, unha comida, que podes decir, desto podo comer hasta... Hasta reventar. Hasta non reventar. Hasta non reventar. Sin Ai, de verdade, que aí me poñedes nun compromiso porque eu como de todo, teño un dente que nin Cristo, encántame todas as salsas, pero se tuvera que escoller algo así para comer así sen parar, escollería... non sei. Por ejemplo, mi herma, que aí onde ves, come máis ou menos ben de todo, tal, e nunca vin persona, e mira que teño visto ao meu abuelo que era unha lima para todo, comer nécoras mi herma, tío. Ai, mi madre. Eu teño visto a mi herma, tío, pero de estar todo o mundo xa cos postres e cos chupidos, e mi herma seguir cas nécoras rebañando, tío, todo. Mítica montaña no prato, non? Era a montaña de familiar de feito, que ves. Hai unha frase na casa moi tal que era de mi hermana, estou falando de mi hermana maior con 12, 13 anos, e de repente mirarse así un plato unha montaña de cuchas de nécora, tal, polas mías sangres, polas mías venas solo corre nécora. Acábaseme de ocorrer. O que pasa é que eso nunca podería ser porque, se me arrejalan, sí, pero polo que costan. Adoro comer angulas. Eu son de Tui, criei-me en Tui, a terra da angula, entendes? E aínda que a moita xente diba, eso
eso que é? Esos son bechos aí, eso non te... Ai, adoro a angula. Eso sería unha cousa que podería comer, e supoño que nunca o fixen porque o meu... É que, claro... Non, a tele non dá tanto, inda que a xente por aí diga que gañamos millóns de pesetas, pero non. Entón, pero eu penso que sí, que se me puxeran angula diante, comería ata non reventar, como distis. Joder, tío. Sí. Que guai. Eu lembro cando a angula en Tui botábase as jaliñas a paladas. Pero Era angulas, isto vedo eu, decía, para jaliñas porque isto non vale para nada. Madre mía de mi vida. Bueno, como os percebes antes, que tampouco tiña ningún valor. Os berberechos tamén. Era como as sobras, total. Claro. Sempre me contaba meu abuelo, en plan, a expresión esa de, joder, mira que pobres son esa casa, que dicía, no, que nos de novos dicíamos, que pobres que están comendo berberechos, tío. Sí. Mira ahora. La vuelta a la tortilla. La vuelta a la tortilla, sí. Que nos collera. Bueno, falando de picante, hai unha escala que se chama Scoville, non? Que mide o nivel de picante dunha salsa. Entón, o picante, así como hai outros sabores nas salsas, o picante é máis ben como unha dor, non? Pode doer frouxiño ou pode doer ben. Sí. Entón, imos facer un pequeno xogo que con 4 pementos que van de menos intenso a máis picante, asignarlle 4 situacións dolorosas na vida. Entón, para que nos digas cal para ti está máis abaixo ou máis arriba. Serían o pemento verde, máis abaixo, o jalapeño, un poquinho máis, o habanero xa pica ben, e o Carolina Reaper, que é o chile máis picante do mundo. Entón, aquí asignarías cada cousa. A xente que din nin machismo nin feminismo, a xente que conduce un BMW, que poden ser as mesmas, agora que penso. Sí, a verdad que hai unha intersección aí de grupos. Hai un patrón aí. Un patrón. Os domingueros que van á praia coa música a tope, elles da igual todo. E o camareiro que che leva a birra sen tela terminado. Eu conduzo un BMW. Pois son eso peor, os BMWs son eso peor. Joder, son uns cochazos seguros. Ides como a tolos, que non respetades nada, O meu pai tiña un BMW antes, acabo de darme conta. Ves como van saindo cousas. Samuel, te quedas solo. De feito, pensamos en preguntar antes, en plan, Neves, tes un BMW, por si acaso, para despois meter, vale, xente que conduce un Seat León. E dixemos, no, men. Bueno, pero se compensa en algo, temos un BMW, que é o coche así máis tal para viaxes longos e tal, e despois teño un Hyundai Atos color amarillo oro. Cochazo. Eso se pode compensar en algo. A media saleche de persona normal, de persona claro. A media saleche ben. Pero joder, tío. Bueno, cambiamos BMW por Seat León, así rollo coche de tuneo. Sempre as lían, tío. Aquí sempre as liades, tío. Sí, Seat León, mola. Sí. Bella. Pero mira, teño que dicir que é un BMW bello, non é destes BMWs así lujosos. Non o vistas ahora, non recuperas ahora. Non llevote salsa. Sí. Centrémonos. Entón teño que escoller para o pimento verde, non? Por exemplo, se queres empezar polo menos malo... A ver, pimento verde. Entón era o do BMW, os machismo ni feminismo... Os domingueiros que levan a música na praia a todo volumen. Sí. Ou o camareiro que che leva a cervexa cando non a remataches aínda. Que é difícil, Bueno, non sei. Imos poñer no pimento verde así máis suave, imos poñer os que conducen... Non, os domingueiros que levan a música así chumba. A salsa a tope. Porque, sí, un domingo de resaca, se a gente pon algo na playa aquí ainda tal, ainda yo non tengo resaca. Sí. Joder. Eso deixei moi atrás iso, Samuel, Alberto, por favor. Eu dixo os domingos como se solo tuvera resaca os domingos. No, vamos poñer eso aí, veña, porque é moi complicado, porque o resto tamén ten a súa salsa tamén, así. A ver, chile jalapeño, entonces, siguiente. Jalapeño. Algo que xa empeza a molestar un pouquiño. E aí xa empeza a molestar un pouquiño. Veña, vamos a poñer os que conducen o Seat León. Veña. Vale, esa xente,
Esa raza falsa, tío. Es raza falsa, sí. Un quiero y no puedo, total. O seguinte nivel... Tan directamente. Bueno... Despois teño que falar dun colega que tiña un ser de León hasta a semana pasada que tuvo un accidente camiño do Chollo. Pero despois falo deso. Habanero. Bueno, seguinte, corramos un tupido. Habanero, hostia, el habanero, que rico. A min é que eu adoro picante, entón, vamos a ver. Habanero, e quédame por aí o de ni machismo, ni feminismo... É o camarero. Que ainda non acabaste xa che está collendo a cerveza. Pero que pasa? Camarero. Que non me pon esa cervexa a xeito. É o Carolina Reaper. Que me atrae, que me alegra. Sí, o camareiro. É o Carolina Reaper, son estos equidistantes, estos ciudadanos de bien, de ni machismo, ni feminismo, igualdad. Sí. Es unha cousa, joder, aí, que pasa, tío? Nin esquerda, nin dereita. Sí. Esquerda, dereita. Ni chicha ni limonada. Sí. Extremo centro, sí. Limonada, sí, señora, aí estamos. Joder, que xente... Desa xente sí que non te podes fiar, tío. De verdad, Os equidistantes, tío. Sí. Non se pode quedar ben con todo o mundo, joder. Hai que posicionarse sempre, joder. Eu ás veces son un pouco así. Como? Ás veces que son un pouco así. Ás veces, de vez en cuando, pero bueno. Pero as menos, non? Non me defraudes, Alberto. Como? As menos, non? As menos, sí. Vale. Podo che dicir que Alberto non é así, pero bueno. Creo que é unha forma de autoflagelarse ahora mismo. No. Volvamos ao tema das salsas. Se hai que escoller unha salsa jaleja por antonomasia é, creo eu, a hallada. A hallada é como a salsa definitoria da jalejidade. Se levamos isto ao audiovisual, o top of mind, o programa que non que un pensa é o Luar. Sí. Como foi para ti a experiencia de formar algo que é tan relevante dentro, quero dicir, incluso xa da cultura jaleja? Sí. Bueno, pois boto a ollada para atrás e lembro aquelo con moito cariño, non? Pero teño que decir tamén unha cousa, É dicir, agora mesmo o Luar está aí no top da modernallada, da xente esta que di, hostia, o Luar é o máximo, pero eu lembro cando empecéi no Luar no ano 93, e facíase o mesmo que se fai agora. Mudaron algunhas cousas, pero basicamente o Luar sigue sendo o mesmo, non? E o Luar, hostia, eu dicía que traballaba no Luar e a xente case como que coño, o Luar, ese programa de paletada, pero que traedes aí, non? Daquela non había ninguna modernallada. Traballar no Luar nos anos 90, eso sí que era, eso sí que era baixar a mina, cara. Non agora todo o mundo quere estar no Luar, todo o mundo quere presentar no Luar, todo o mundo quere Galloso, e ai, Galloso, madre mía. No, tuvemos un pasado tamén, un pasado duro. Eso no, pasa como o reggaetón, sabes? Que ao principio o reggaetón, todo o mundo renegado o reggaetón, e agora de repente os culturetas piaron o reggaetón e parece que, sabes, non sei, xa non ese... Pois sí, pero bueno, de todos os xeitos eu lembro con moito cariño, aprendí moitísimo, porque eu antes de estar no Desde Galicia fixen Luar, inda que despois volvín, despois do Desde Galicia volvín a Luar. Foi a miña primeira toma de contacto co mundo da televisión, a nivel así xa máis serio, inda que eu facía televisión local en Tui, que realmente eu empecé ali, e na radio local tamén en Tui. Pero sí que o lembro con moito cariño, e de feito é así que eu, co paso dos anos, e despois de tropecentos mil anos estando Luar aí na televisión e facéndose o Luar, eu síntome perfectamente integrada nesa familia, inda que, bueno, de vez en cando paso a visitar, bueno, estou con eles, pero sí que me sinto dentro desa familia. Entón, para min, foi importante, aprendín moito ao lado de Galloso, lembro con moito agarimo, e soamente desexo que a xente que este agora traballando no Luar, os compañeros e compañeiras que cada ano pois comenzan unha nova etapa, que o disfruten tanto como disfrutei eu, sí señor. Pero bueno, teño que decir tamén que eu son a presentadora que botou máis tempo ao de Galloso, ese récord aí está. Bueno, fun a única que fixen calar a Galloso, en directo. Sí. Así que joder, Galloso, deixame falar xa, hombre, cala unha vez. Joder,
claro, tanto tempo a lado de Jayoso, fixoche tamén facer partícipe de momentos históricos como o anuncio da morte do Fari en directo. Oh, sí! Oi, aquela noite. Como foi eso? Quero decir, o sea, o que foi xa o vimos todos, non? En plan de que pasou eso, unha confusión, o que sea. Como foi acabar, porque claro, facer o programa en directo, acabar en plan de hostia, que fixemos, tío. Como foi eso? Bueno, pois foi unha cousa... Claro, todos sabíamos que o Fari que estaba maliño, non? Que xa estaba tal, non? E Galloso en outro lado, sí. Que estaba en contacto coa familia, porque o que ten Galloso é que está sempre moi pendente de todo o mundo, é como o papá de todos, entendes? Entón, estaba no programa pendente do que pasaba, do que non pasaba, e ninguén sabíamos nada. Eu estaba no meu sitio, agardando para entrar, por puntos de escaleta e tal, e vexo a Galloso entrar moi tal, e anuncialo así, pa, morreu o Fari. Joder, bueno, pois nada, que se vai facer? Galloso todo sentido, non? O speech aquel que botou e tal, non sei que, de repente vexo a Manola Vaz facendo así, Manola Vaz é o director do programa, non? Como, joder, e eu, ui, que pasará, non? Porque, bueno, Manola Vaz, é dicir, sempre fai así, por todo, non? É dicir, caes hecho un tirante daqui e digo, ai, Dios mío! Non sei, calquer cousa botar máis a cabeza. E de repente, acaba, presenta a actuación, vai para atrás, volve outra vez e dice, non morreu o Fari. E digo, hostia puta, pero aquí que pasou? Rematou o programa, falei con el, dixe, pero que pasou? Joder, pois que vai pasar, que eu estaba aquí, entón falei, a mi dixeron, non, xa lle queda pouco, e había un grupo, eu non sei quen era, quen estaba actuando, non sei se era Los chunguitos eran, non? Eu creo que os chunguitos. Pois sí, que serían los chunguitos. Sí. E resulta que los chunguitos le dijo, pois xa muerto. En el ansia que le entró, ¿no? De anunciarlo, yo creo que foi a ansia, porque él despois dixo, bueno, eu quixen anunciarlo e tal, como, non como unha primicia, pero sí, joder, como era parte da familia del lugar e tal, bueno, pues facerlle ese cariño e tal, ¿no? E pudo as ansias. Él dixo, puido a ansia, a ansia de anunciarlo aí e tal, ¿no? Logo, menos mal que non morreu, da que morreu despois, ¿no? Pero bueno, naquela noite non morreu. No, pero foi de verdade unha cousa de decir, mare me va. Moi enteiro, moi, perdón, tal, bueno, xa sabedes, non? Ele é así moi... Sí, super clase. Levo moi ben, sí. Profesional, como digo. Joder, como hai que facelo, tío, que decir, metes un patinazo, que decir, aparte non había mala intención, ni junga, tampouco. No, para nada. No, porque moita xente dixo, ai, mira, Galloso, non sei que... No. Para nada. Si se ve Puideros pasar a calquera, A calquera. Claro. Aparte os punditos, que moi in close, non? Con el Fari, tío, que joder, pues oye, sempre te fías, non? Bueno, pues, vale, non contrastamos as fontes, vale, bien, pero non foi a mala fe, non foi. Claro. No. Joder. Bueno, Neves, con isto temos que ir pechando. Xa con que se está falando de salsas, pero... Ai, salsas. Hasta que non paguemos a versión premium de Zoom. Falando de perexil das salsas, e iso vai para Samuel, xa para pechar. Ui. O máis cojonudo que vin na miña vida, falando de perexel, foi en Muros. Nunha parede en Muros, unha tarde, paseando por ali, e vexo tal grafiti, unha frase que dio o seguinte: o fillo de 1000 pais que me roubou o perexil que o devolva. Non sei quen vive en Muros, tío, pero maravilloso. Eso tiña que decirlo. O fillo de 1000 pais. Hostia, tío. Hostia, pues non a vin, tío. Hostia, sí. Que o perexil non se xoga, Fai anos, non sei, pode ser 10 anos ou así, por aí, En Muros había un nivel bastante desigual de grafitis cando era neno. De feito, recordo que un grafiti ahora mismo nunha parede de ladrillo e cemento sí que se fai ben. Teño visto un grafiti nunha pedra dun muro normal, de un cierre dunha finca, que son pedriñas así e tal, escrito Pirolo. Que hai que ter xa arte para joder, co spray que che dá, sí. Con spray, ole, sí, con spray non... Aparte unha pedra cuberta de musgo, tal. Iso tamén era con spray, e fíxeme moita gracia, sobre todo esa expresión que nunca escoitara de fillo de 1000 pais. E que cousa máis poética, máis linda para non decir fillo de puta, non? Sí. Sí, cambia, polo menos cambia o foco do tema. Joder, é unha voltiña guai, sí. Jo, Neves, por moitísimas gracias polo teu tempo. Aprendemos moitísimo sobre as salsas, sobre o audiovisual.
Nada, seguiremos as pistas. Non sei se que algo que nos queras anunciar, algunha historia que queras aproveitar para promocionar ante as 5 personas que ven isto. Bueno, con calma, que isto non pode facer máis que medrar, así que con calma, que isto Iso é certo. Para baixo non pode ir. No, promoción ninguna, que seguimos sobrevivindo, seguimos resistindo neste mundo maravilloso del audiovisual galleto. Que non creas que non se nos fixo duro, que se estamos aquí das mellores comunicadoras da península, digamos, premiada como mellor comunicadora, o sea, tanto polo desde Galicia polo mundo, polo Vai a Troula, e nós estamos aquí, sabes? Que como, non sei, tío. Que mola moito que antes nós tiñamos 2 fondos virtuais destes cunha librería de fondo e títela de verdade. Sabes? Sí. Esa é a diferencia entre nós. Bueno, que tamén antes neses ingredientes podía decir que os libros, a banda deseñada é un dos ingredientes tamén que non poden faltar na miña vida. Ves o Watchmen por aí. O igual que o cine e igual que sobre todo teño que decirlo porque estou ante xente que entende desto, la poesía maravillosa. Tamén. La poesía te tiene que gustar, eso es así. Eu entendo bastante de poesía, a verdade que sí. Sí. Sí, pois moitísimas gracias e vémonos noutra. A vos sempre. Graciñas, Neves. Chao, Alberto, chao, Samuel. Nacer pobre non é a túa culpa. Morrer sen petalo, sí. MD a mal. Podcast. Xa non te acordas como era estar un paz, non? Non, a verdade que non. Tampouco, tío. No Tremenda masterclass. Tremenda masterclass, tío. Dios. E menudo patinazo co BMW. Menudo patinazo. Patinazo, xogamos aí con lume bastante guai. Pero saiu ben, foi gracioso. Foi o... Sí, insultar a xente que invitas a tua casa sempre ten un punto así bastante... Ai, que desastre. Bueno, ata aquí un programa máis. Un programa máis, tío, un webinar máis, tío. Isto non se acaba, non para o ciclo. Ciclo sin fin. Xa temos que virnos ao bar o bar que hai a porta do campus. Por nostalgia. Xa, seguimos mantendo as distancias, como se pode observar. Eu estou na zona máis xa seria, xa de ir a copazos e chupitas Jagger. Estás no after work. No moi after. Moi after work. Bueno, que un programa máis que aprendemos, falamos do gran Wilbur Scoville, un titán de la ciencia chusca, de la ciencia que solo usa capachos e palanganas, que eso sempre é ajo da villa, que é unha cosa que sempre nos abojamos por unidades de medida tremendas. Falamos da mobilización da chavalada dos risquetos, a chavalada das galletas destas tipo as Príncipe, pero de marca blanca, as Megachoc. Sí, como se chamaban? Sí. Eu recordo as Megachoc, que eran como Príncipe, pero unha burrada, unha cosa así. Sí. Que creo que... bueno, aquí lle metemos un pitido se non queremos que saia marca. Que ten como produtos estos de bollería, de gochada varia, pero con nomes graciosísimos. Os filipinos son morenitos, os fosquitos son gitanitos, que son parece unha abuela sendo... Ese racismo de aboa, sí. Bueno. Pois eso, falamos deso da recuperación das salsas, de como se pode mobilizar xente que non se moviliza por cousas que debería mobilizarse, sí que se moviliza por pillar unha salsiña, que está ben, que eso como xente que queremos emprender sempre está ben intentar mobilizar ese tipo de personas. Claro, dignifiquemos as salsas. Falamos dunha proposta de melloras para o mundo das salsas, que deslocalizalas no tempo e no espacio, poder botarlle unha aquela a un plato insípido e poder viaxar no tempo pois non sei, a un punto no que pudera estar moito máis rico. E así de rebote conseguimos nome para a nosa banda con Anxela de Black Metal Cumbia. Salsa de Pussy de Proust. Eso é... Vai solo, tío. É que mira, creo que deberíamos deixar este podcast e empezar a traballar neso. Que deberíamos buscar en Google si non existe xa. Mira.
O sea, imagínate Que se tal existe. como non me quero tampouco imaginar o que poda aparecer aí, eh. Tal esa de Pussy de Proust, tío, esa búsqueda. Creo que según detecta Complicada. O algoritmo pode tolear bastante con esos tres conceptos. creo que chejas a búsqueda a Google e hai un señor ali en Palo Alto que chama a policía local aquí ao lado do campus Meme de Amal. E plantase unha parella de munipas aí na porta e... Mira, policía, teño aquí unha IP que creo que vos interesa. Seguide ya pista a este rollo. Desgraciados. E despois nada, con Neves na Master... Bueno, tamén fixemos a unha tier list na que vimos que Alberto non se anda con coñas co ketchup, a él non se la cuelas con Joder, ketchup, No, sábeme mal, pero bueno, peor sábeme o ketchup. Despois con Neves aprendemos un pouco máis sobre o mundo do audiovisual e tamén sobre o mundo do salseo. E pasámolo moi ben, tamén. Sí. Pasamos moi ben, sobre todo ti, vendo como eu me metía un chafún bastante importante. Ah, no, fotes ti, joder, fotes ti. Fun eu. Sufriron as miñas carnes, tío. O sea, foi unha pregunta escrita por Samuel que tive que comerme a mí. Despois de ter eliminada a posibilidad de decir, mira, ese antes preguntamos se ten un BMW, non vaya, se lo demo. Ay, qué desgraciado. Pero bueno, gracias a iso temos aí un highlight tremendo. Tío, non sei. Tremendo. Tío, medo de velo eso. É moi guai, joder, porque falando de salsas, empezamos falando de Beyoncé xa. Hostia, O sea, verdad, tío, Beyoncé. foi unha masterclass completísima. Beyoncé, tremendo referente. A ti, pero mola, che, o rollo Beyoncé, tío, de... A ver, Hombre, recoñezo tampouco me aí... tiño xa nada a discografía, tío. No. É que xusto ese tema pareceme un puto temazo. Crazy in Pareceme Love, no? Era... a tope. Crazy in Love, tío, cando votaban, había, non sei se eran 4, todavía Canal Plus estaban aberto, había os 40 principales ao mediodía. Votaban, creo que as dúas, votaban os 40 principales. E daquela ainda se daban toques no móvil, non había mensaje, dábanse toques. Pois os meus colegas, cando salía Crazy Love, daban os toques, en plan, mi Machel! De arrasa, tío, sí. Eu, mira, lémbrome... Tíamos, a ver, tampouco era que nos flipara Beyoncé, pero era en plan de, mi chaval, é que... Bueno, joder. Hai un momento no vídeo no que vai andando de frente para a cámara, tío, que é como... esa forma de pisar, tío, é brutal. Joder, que ten moitísima presencia, como unha muller que no, impón aí a hostia. Estaba nun concerto de Berry Charrac en Vigo e teñen un tema que empeza coa batería bastante parecido a Crazy in Love, que empeza cun ritmo de batería. Entón, estaba aí tal, bueno, era pola noite, era no Marisquiño, creo. O sea, estaba todo o mundo bastante embriagado, en xeral. E tiña un kinky Hubo dado. xente que se quixo refrescar por de alguma forma botando abaixo Un chapuzón. o peirao, a mellor, a ver. Foi antes. Creo que me subiu demasiado Coca-Cola, boa, tío. E o nivel do mar tamén subiu. Pois nada, tiña un kinky ao lado que estaba así pilladísimo, escoitando ese ritmo, e non sei como dixo, en plan de, buah, non me digas que van a tocar Crazy in Love. E todo o mundo mirando en plan... O sea, en serio pensaba como unha posibilidad de Berry Charrac versionando a Beyoncé. Pareceume loquísimo. Ahora versionan a COP, o grupo catalán, porque detuveron ao cantante, e agora te versionan a Beyoncé, Sí. claramente. Bueno, pues nada, solo un gracias a las personas que sobrevivisen a todo esto. Suscribidevos, xa sabedes, se estás vendo isto en YouTube, suscribides ao canal, dai a like, compartide, dai a non sei, todo o que vos permita a plataforma, sempre lo diximos. Se estades en iVoox ou en Spotify o mismo, non sabemos se vai estar subido en máis sitios. Tío que mirar o de iTunes, nadie o pide, pero tío que mirarlo. Mira, gracias aos que sobreviviron ao anterior programa que paradójicamente foi o da morte. Que paradoxo. Que hubo xente que nos dixo en Instagram en plan de podría ser este último. Non quero saber. Claro. Non sabemos se pola poética da morte ou como indirecta de mira, podedes parar xa. O sea, podedes deixar esta movida. Clarísimamente como indirecta de bueno, que cortade xa ou temos que sentirnos obligados a ver isto. No, no, isto non se corta, amigos. Dende o amor dunha seguidora, creo que era unha seguidora. Foi en plan, mira,
Mira, con esto, a cariño, morte, estaría ben que deixar. fose o último. No. E ojo que vienen curvas, vienen temas candentes. Xa vos dixemos, como é a secuencia lógica? Morte, salsas, o seguinte, si tendes un mínimo de inteligencia, sabredes Claro. que. Bueno, tamén, quería aproveitar aquí para, xa como somos uns neófitos no mundo do podcast, Neves foi unha tamén das pioneiras no mundo do podcast en Jalejo, acaba de baixar a persiana un dos podcasts despois de, moito tempo sin actualizar, un dos podcasts primixenios ou das que se sentaron as bases do mundo do podcasting en Galicia, dos máis profesionais no seu rollo, cunha línea editorial guapísima, que era o Commons Baby, que era o Xío, un podcast que eso se dedicaba basicamente a poñer música con licencias Creative Commons, difundilas, músicas de aquí e da colá. Era sempre unha gusada escoitalo, acaba de subir o programa 90 e último. Creo que está en Pod Galego para escoitar. Recomendamos a todos que pejades un vistazo e que tamén vaya desas grabacións anteriores porque é unha chulada. Claro. Iso queda aí subido a gozalo todo o mundo. A vivir. Xa pode morrer o pobre Uxío ahora e nós podemos, sabes, ahora xa non nos fai falta máis. Joder, Uxío deixa un legado aquí. Sí. Digo, Uxío é como o que nos dixeron, ¿no? Podría ser o último. Como, Uxío, se queres... Estaría literal. Estaría feo. E despois tamén, joder, creo que como podemos empezar a dar un pouco de biografía tamén para os alumnos se queren aprender un pouco, que dicir, porque non estamos aquí tamén falando de nós, pero tamén que se vexa que somos agradecidos un pouco con o noso entorno. A min gustaría moito recomendar unha canle que me parece pura ambrosía, que é Galician Gamer. Que son varios fan de Diná, non me conozo aí todos os nomes, que me perdonen, pero teñen vídeos moi chulos, sobre todo os que a mí particularmente máis me molan son os de Fandenor, reflexionando sobre temas do mundo dos videoxogos, de cal é a mellor marca e por qué, si ten que primar a gráfica por riba do estilo, ou o estilo por riba dos gráficos. Ten así unhas reflexións que, xa porque empatizo bastante co que cree, pero así que nada, botade un vistazo, poñemos vos aí, se queredes, un link para que sois os prexiseiros para que podades velo. Nada, botade un vistazo. O que dixen antes, que antes estaba falando do Seth León, que tú dixes Seth León, un quiero e non puedo, estaba pensando eu no pobre Olmedo, que tuvo un accidente semana pasada, que bastante cristo, as imagens que me pasou polo móvil era en plan de hostia. Un accidente entre 3 coches, camiño do Choio, sinestro total os 3 vehículos, todo o mundo saliu polo seu propio pé, así que todos... Bueno, pois está... pero, o Seth León aí está mantendo a súa tasa de cristos pola carretera. Pero mira, foi un tema delicado, porque comentamos o do BMW, Neves tiño BMW, comentamos como alternativa plan B aí tal, Seat León, accidente co Seat León, é como, Foi en plan de, metemos un pé nunha posa, claro. Nosotros... Tal cual. Faz forza co pé dereito para sacar o esquerdo, afuntes máis o dereito, como arenas movedizas, tal cual. Alumnado, tende cuidado co coche, ida modo, que che deixades os BMWs que vos adianten e nada máis. Vos poñedevos un disco aí dos Scatalites, tío, e deso vos o rollo, sabes? Ou a Renfe, que está moi ben. Odes, a Renfe sempre que pasa a Renfe por onde vives ti, amigo. Vaya. E claro, ti vaste pa o Calvario e tal, pero... Sí, a Coruña, Vigo a Coruña, non te... Todo que non colla na línea recta esa está complicado. E nada máis. Non sei se tes algunha cousiña que dicir, Alberto. Eu non recomendo nada. Que dicir aos alumnos. Joder! Merda! Dalle, Samuel. No anterior, no programa 3, falamos dos bebés. Sí. No Thinking of the Box estamos vendo diferentes elementos que podrían ser síntoma de que habría que chamar os servicios sociais. Sí. Entre eles vimos o mítico pauiño para meter no cerollo ao bebé para que as sea con formas e tal. Unha colega que ten un pequeno comentou para mí o podcast non é exactamente o das cacolas, pero parece hai unha movida que cando o pequeno ten jases,
que se lle pode hai un aparato que se lle mete para que é Hostia. un tubo directamente. Vale. Se mete, pero aparte fai o sonido dun chifre, tío. Fai... Sí. Hostia, tío. Joder, tengo que buscar, pondré el enlace, que Mima. non me acordo ahora como se chamaba, tío. Sí. Queremos poñer ese enlace. Non vou dicir o nome da persona porque non lle preguntei se podía dicir isto. Así que ni sei se é legal facer eso cos bebés, entonces non vou dicir nada. Bueno, non é un pouco como un edema ou algo desto, unha lavativa. Pero eso é unha lavativa de gases, non? A lavativa non é un pouco para... Sí, facer popó, non? Para facer caca. Pero isto non é para facer popó, isto é para sacar gases. Sí, pero Sale bueno, aire, pero sale aire. que a técnica é un pouco a mesma. Tanto Sabes, é que- o do xoguete, de meter o canutillo este aí. Pero que aparte non é que faja, non é que aires e faja, sabes, que sala o gas, Sí. así tal. Hmm. Senón que fai como un... Sí, Ojo que aí como a aí flautiña, non? hai un hueco para a innovación musical. Aí igual Total. sempre sabes, ter varios bebés en unha mesa con jasiños Armonizar Dándolle- gases de bebés. dándolle mientras está pitando un, a outro está tendo un poquinho de gaseosa, estás así para... Como o mítico rollo dos paus cos pratos xirando, que tes que andar aí a un a outro. Tal. Pois aí cos bebés. Hostia, tío, Qué sí, maravilla, tío, qué maravilla. sí. Vémonos para o seguinte programa, Alberto. Que se viene guai, promete. Se Eu viene- teño ganas se do viene seguinte. boca. Sí, Se viene sí. boca. Se Se viene viene boca. Sí, boca. No. É que con Vamos, este vamos. fondo, facer aspavientos é como Sí. complicado. Con esto, esta moda que temos agora dos fondos virtuais. Si esta moda que xa pasou fai meses. Joder, se tuvemos un tier list que xa onde vai, os fondos, mira, que desastre. Vou a cenar, amigo. Home, hai que darlle. Despois de after work hai que cenar algo. Sí, que senón hai helicóptero. Pois mira, Para. sí, e agora? Queres vestilo de algún xeito? Sí, no, simplemente quero sentarme aquí e disfrutar. En crudo, vale.